Bos días, comenzamos o pleno ordinario do 27 de maio de 2024. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión celebrada o 25 de marzo de 2024. Alguna cousa vai por unanimidade? Vai, pero hai que votar, Vamos á votación. Listo. Hai unha abstención. Sí, porque non estuvo. Moitas gracias. Queda aprobada con 15 votos a favor e unha abstención. Teño que desculpar a compañera Paldado porque está nun tema médico e non sei se se incorporará ou non. Bien, vamos ao segundo punto, é acta do 3 de maio de 2024. Vamos a ver. Que pasou? Queda aprobada por unanimidade. No, pero Pablo estaba. No, pero é unanimidade igual. É unanimidade dos presentes, pero aí hai 17, cando hai un... Hai un botón que se debe pulsar dos veces, pois non, tendría que haber 16. Claro, hai 16. Es que me parece... Non lo ve que le refleja. Claro. Hai que mirar allí, claro. Ben, o terceiro punto é a acta do día 13 de maio. Vamos a ver. A ver. Vale. Queda tamén aprobada por unanimidade. Pasamos á parte dispositiva. O punto número 4 é a Xunta de Compensación do PEI 12. Proposta da Alcaldía de aprobación definitiva do Plan Especial de Reforma Interior do Polígono de Execución Integral do PEI 12 en O Rebel, Vilalonga. Señor secretario. A Comisión Informativa do Urbanismo diterminou favorablemente por maioría absoluta de seus membros, voto a favor do Grupo Municipal do PP e a abstención dos restantes, a seguinte proposta da Alcaldía que se propoña ao Pleno Municipal para a adopción de acordo. Primeiro, aprobar definitivamente o Plan Especial de Reforma Interior do Polígono de Execución Integral número 12 do Pesón de Sanxenxo no lugar do Rebel, Parroquia de Vilalonga. Segundo, publicar o presente acordo de aprobación definitiva no DOGA. Terceiro, comunicar o presente acordo de aprobación definitiva á Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para a súa inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Cuarto, publicar no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra a normativa e as ordenanzas do Plan Especial tras a súa inscripción no Rexistro de Planeamento da Xunta de Galicia. Quinto, notificar individualmente o presente acordo ás persoas titulares catastrais dos terreos afectados e aos interesados personales no expediente. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí, bo día a todos e a todas. Como ben saben, na data de 14 de xullo de 2023, pola Xunta de Goberno Local foi aprobado inicialmente este plan especial de reforma interior do PEI 12 en Vilalonga. Este foi sometido a exposición pública e durante a fase de exposición pública non hubo alegacións o mesmo. No tocante, teño que dicir dúas puntualizacións, no tocante a vivenda protexida, contempla unha porcentaxe do 6,8% de vivenda protexida este ámbito, que era o porcentaxe que estaba operativo no momento da aprobación inicial. No tocante o que a cesión do 10%, o Concello no seu momento suscribeu un convenio con este ámbito no que monetarizábase parte do aproveitamento do 10% e outra parte satisfacíase en especie. A Xunta de Compensación, neste caso do PEI 12, cedeu ao Concello unhas parcelas no ámbito de equipamentos do Rebel. Dito todo isto, agora o que traemos hoxe aquí, visto que ten todos os informes sectoriais favorables e que non houve alegacións na fase de exposición pública, propoñemos hoxe aquí, como acaba de citar o señor secretario, a aprobación definitiva. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, hola, bo día a todos e a todas. Nos alegamos de que por fin chegue esta aprobación definitiva para este ámbito. Esta é unha boa oportunidade para que Vilalonga poda medrar
sendo Vilalonga a vila que saiu máis perxudicada do pexón do 2003 con este límite de alturas das vivendas. Esta é unha boa oportunidade, ainda xa só con ampliación de viais, de aparcamentos e de zonas verdes, pois xa vai a ser unha mellora para Vilalonga. Pois eso, igual ese acceso, esa vivenda asequible que tanto tempo leva prometendo o señor alcalde no PEI 27 que non se dá cumprido, pois igual aquí sí que se vai a desenrolar vivenda que permita asentar poboación en Vilalonga e nos alegrámonos e vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Pide a palabra, señor Otero. Cando queira. Bos días a todos e a todas. Vale. Ben, efectivamente, visto todo isto, que todos os informes son favorables, hubo un informe da Axencia Galega de Infraestructuras que en principio foi desfavorable, pero logo ao facer as correccións, a documentación foi correcta e favorable. E, esperemos que efectivamente se faga esa vivienda protegida que tanto fai falta no Concello. Esperemos que sí. Claro, como non pode ser de outra forma, nós estamos de acordo con isto. Nada máis, gracias. Pois entón, visto de que van a votar por unanimidade, xa casi non hai máis, está ben, estamos todos de acordo, vamos á votación. Veña, gracias. Pasamos á votación do punto 4, entonces. Fernanda. Non chegou o tempo. Abstención. Pois nada, queda aprobada con 15 votos a favor e unha abstención por error. Vale, nada, gracias. Pasamos ao punto número 5, proposta da Alcaldía de aprobación inicial do novo regulamento de escolas infantís municipais de O Tombo e o Rebel. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, referente a este punto, dictamina favorablemente por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes grupos, a proposta da Alcaldía propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o novo regulamento das escolas infantís de O Tombo e o Rebel que se achega a proposta que conste de 41 artigos e 2 disposicións finais. Segundo, expoñer o citado regulamento nas dependencias da Secretaría do Concello, puidendo tamén consultarse nos portais indicados a continuación. O portal web do Concello de Sanxenxo, na correspondente páxina de enlace, e no tabuleiro de edictos da sede electrónica do Concello de Sanxenxo, no correspondente enlace. Asimismo, no boletín oficial da provincia. O prazo de exposición ao público é de 30 días hábiles, tal como se establece no artigo 49b da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, con todos a partir de seguinte da publicación do correspondente anuncio no boletín oficial da provincia de Pontevedra, para que durante este período se poidan formular as alegacións ou suxestións que se consideran oportunas. As alegacións ou suxestións presentaránse na sede electrónica do Concello de Sanxenxo. Non obstante o anterior, as persoas físicas poderán elixir presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, a aprobación definitiva deste regulamento corresponderá ao Pleno do Concello, polo que unha vez resoltas as reclamacións e suxerencias e a aprobación definitiva del Pleno considerarse aprobado e entrará en vigor unha vez que se publique o texto íntegro do novo regulamento no boletín oficial da provincia de Pontevedra e transcurra o plazo de 15 días previsto no artigo 65/2 da Lei de Bases de Réxime Local. Moitas gracias, secretario. Señora Deza. As escolas infantís contan cun regulamento de réxime interno desde na 2012, cando se puxo en funcionamento a gardería do Rebel. Como saben, este é o documento marco que regula tanto a organización como o funcionamento das escolas infantís. Os regulamentos, como saben, son documentos vivos que precisan de vez en cuando a súa adaptación ou a súa actualización, neste caso, sobre todo por políticas xeradas, neste caso, sobre todo polo tema da gratuidade que estableceu a Xunta, e, polo tanto, é aconsellable facer esta modificación do regulamento e aprobar un novo texto. Eu quero lembrar aquí que, pese que todos estamos de acordo que non é unha competencia municipal, é un servicio que é moi demandado e que temos que apostar por el, sobre todo en temas de conciliación. É, neste caso, un servicio 100%
municipal, é sufragado 100% polo Concello, como saben, porque a Consellería aporta dos máis de 700.000 que costa esta guardería, apenas aporta 150.000. Pero sí que temos claro que é un servicio que temos que manter e que, no seu caso, adaptar ás circunstancias, ás normativas que se vayan posto en funcionamento. Neste caso é un regulamento que deroga, como acaba de indicar o señor secretario, o anterior do ano 2012, pouco máis que dicir neste turno. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, bueno, facía moito tempo que se veía necesario actualizar este regulamento, xa cando Sandra Fernández Graso estaba de conselleira xa identificara varias eivas que eran necesarias actualizar, quitáronos no seu día a oportunidade de facer esta renovación do regulamento, pero, bueno, alegrámonos de que 7 anos despois se decidira facelo. Había moitas cousas que non tiñan moito sentido, como a obrigatoriedade de que os nenos colleran íntegro o mes de vacacións, que me consta que non se estaba facendo xa, pero que habría que legalizalo ou leválo ao regulamento. Bueno, estamos de acordo en que é un documento vivo, agardamos que non se tarden outros 12 anos en poñelo ao día, e, como ben dicía a señora Deza, non é unha competencia municipal, non é algo do que presumir, estamos gastando cartos nunha competencia que é da Xunta, e deberíamos, a ver, que na Xunta non está o PSOE, nin está o Partido Popular, deberíades, ademais, agora está a señora Deza lá, igual, a ver se conseguimos que sexa a Xunta quen se encargue desta competencia, xa que non é nosa, que é deles. Grazas. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí. Estamos de acordo que é un regulamento que estaba xa un pouco obsoleto, que, como dicía a señora Deza, data do ano 2012, é normal que se faga un novo regulamento. Tamén considerando que no punto 6.2, entre os baremos que se dicen para a inscripción, se contempla algo que é moi importante, sobre todo para o noso grupo, que teña preferencias en todas estas cousas os empadronados neste Concello, como se contempla, pois, en fin, estamos a favor do tema, pero tamén, igual que o señor Leiro dice, que é unha competencia da Xunta e que, agora xa que temos aquí un representante da Xunta, pois que faga algunha proposta para que non nos coste o dinheiro aos contribuyentes de Sanxenxo. Todo. Vale, moitas gracias. Bueno, porque vexo van a votar por unanimidade, entón tamén vamos ao punto, xa non va. De acordo, pois vamos a votar o punto 5, entonces. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 6, proposta da Alcaldía de aprobación inicial do Regulamento de Escolas Municipais de Música, Ludoteca, Técnicas de Estudo e Centro de Arte. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión de Asuntos Xerais se determinou foralmente por la maioría absoluta de seus membros de dereito Grupo Popular a favor e a abstención dos restantes a seguinte proposta da Alcaldía que se propón ao Pleno para o acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o Regulamento de Escolas Municipais de Música, Ludoteca, Técnicas de Estudo e Centro de Arte, que se achega a proposta que consta de preámbulo, 28 artigos e unha disposición derradeira. Segundo, expoñer o citado regulamento nas dependencias de Secretaría de Concello, puidendo tamén consultarse nos portais indicados a continuación, o portal web do Concello de Sanxenxo, o tabuleiro de edictos da sede electrónica do Concello de Sanxenxo, así como no boletín oficial da provincia. O prazo de exposición ao público é de 30 días hábiles, tal como se establece no artigo 49 da Lei de Bases de Régimen Local, contados a partir do día seguinte da publicación do correspondente anuncio no boletín oficial da provincia de Pontevedra, para que durante ese período se poidan formular as alegacións ou suxestións que se consideren oportunas. Estas alegacións presentaránse na sede electrónica do Concello de Sanxenxo. No obstante o anterior, as persoas físicas poderán elixir presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou na aprobación definitiva corresponderá ao Pleno do Concello
polo que unha vez resoltas as reclamacións e suxerencias, considerarse aprobado definitivamente, entrará en vigor unha vez que se publique o texto íntegro do regulamento no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e transcorra o plazo de 15 días previsto no artigo 65.2 da Lei de Bases de Réxime Local. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Como ben saben todos vostedes, o Concello de Sanxenxo, a través do organismo autónomo Terra Sanxenxo, desenvolve diferentes actividades e programas extraescolares cos obxectivos de ofrecer aos estudantes do municipio e ás persoas adultas a posibilidade de complementar a súa formación, promover a igualdade de oportunidades e democratizar o acceso á cultura e educación máis alá do ámbito escolar. Dito isto, como ben saben, existen as ludotecas, o Centro de Arte, o curso de técnicas de estudo e a Escola Municipal de Música. Non existía con anterioridade un regulamento para regular estas actividades, co cual con este novo regulamento estableceráse o marco xeral do funcionamento e organización de todas estas escolas. O éxito de participación nas diferentes escolas veu a demostrar que fai falta este regulamento, sobre todo en cuestións puntuais como o tema das baixas, que comentaba antes tamén Franco, o tema das vacacións no caso das guarderías, por exemplo, agora, por exemplo, co tema das baixas das actividades, porque hai veces que hai usuarios que non poden estar todo o ano, polo tanto, antes non viña regulado, por poñer un exemplo, non? E, polo tanto, consideramos que é importante dar aprobación a este regulamento e nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, os meus fillos son usuarios tanto de Escola de Música como de Arte e eu estive revisando o regulamento e o que se fai é trasladar o que xa se está a facer. Penso que é algo necesario e vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero. Aí está. Ben, primeiro quero dicir que no artículo 9 a admisión do alumnado neste punto dice que para solicitar a admisión será necesario cumprir os seguintes requisitos: que o neno ou nena que o solicita a admisión sea maior de 3 anos, cumplir no ano de inicio dos cursos escolar, e que debe ser maior de 18 anos. Entendemos que este é un erro. Non. Vale. Entonces, si é... Non entendín a definición ben. Bueno. Listo xa? Quer dicir algo máis? Nada, que... Moi ben, que van a votar a favor. Sí. Perfecto, gracias. Vaya forma máis elegante de cortar, A ver. No, pero ten tempo para falar iso. No. Bueno, pues tranquilo, veña, gracias. Vamos entón a votación, non? Bien. Estamos na votación, cuidado. Bien. Listo, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 7, que é a proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación do Regulamento Xeral de Centros Culturais Municipais. Señor secretario. Aí va. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais determinou favorablemente por maioría de sus membros de dereito votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención do Grupo Municipal de PSG, PSOE e BNG a seguinte proposta da Alcaldía que se propón ao Pleno por opción de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o Regulamento Xeral de Centros Culturais Municipais que se achegan a esta proposta e que consta de 12 artigos e 2 disposicións finais. Segundo expoñer, o citado regulamento nas dependencias da Secretaría do Concello pudieron tamén consultarse nos portais indicados a continuación, que son o portal web do Concello de Sanxenxo e o portal da sede electrónica e o traballo de anuncios de electrónica do Concello de Sanxenxo, así como no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra. O prazo de exposición ao público de 30 días hábiles, tal e como establece o artículo 49b da Lei de Bases de Régimen Local, contados a partir do día seguinte a publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da Pontevedra para que durante este período se poidan formular as alegacións ou suxestións que se consideren oportunas. Estas alegacións presentaránse na sede electrónica do Concello de Sanxenxo, no obstante anterior, as persoas físicas poderán presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, a aprobación definitiva deste regulamento correspondente ao Pleno, artigo 22.2d da Lei de Bases de Réxime Local, polo que unha vez resoltas as reclamacións e suxerencias,
A aprobación definitiva e a entrada en vigor se producirá unha vez que se publique o texto íntegro do regulamento no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e transcorra o prazo de 15 días previsto no artigo 65.2 da Lei de Bases de Réxime Local. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí. Bueno, os centros municipais contan cun regulamento do ano 2013, pero, bueno, dado o volumen de cambios e a creación, sobre todo, de novos espacios destinados a centros culturais, entendemos que é necesario unha modificación deste regulamento. Neste regulamento adírense as novas instalacións culturais e, sobre todo, quero sacar a colación o que é a aula específica de ensaios do Priorato de Arra, que era unha demanda que tiñan varios grupos do noso Concello, donde poderán poñer en marcha as súas actividades. Ali habrá unhas instalacións que poderán utilizar todos con material fixo para que poidan compartilo. Polo tanto, creemos que é o momento de modificar este regulamento. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, estamos de acordo con este regulamento, imos a votar a favor. Non obstante, temos algunhas notificacións, algunhas suxerencias que facer. Gustaríanos que se fixera unha proposta de incluir no regulamento poder desestimar algunhas solicitudes de autorización de uso como para actividades sexistas, racistas ou discriminatorias ou de odio a colectivos, así como tamén nos gustaría que se dera prioridade a aquelas actividades que teñan un carácter inclusivo e que teñan en conta persoas con necesidades especiais como de trastorno de espectro autista. Non nos queda moi claro no regulamento se os 5 días de antelación para a solicitude de desenvolvementos de actividades son hábiles ou naturais. Entendo que son días naturais. No tocante ás tasas que se indican, non entendemos si vai a limitarse o uso destas tasas a aquelas actividades nas que existe un beneficio económico por parte da persoa que solicita, como para facer algún curso, impartir algún curso, ou se vai a ser para o uso xeral de todos os veciños que se requira unha tasa para o uso dos centros culturais. No tocante á sala de ensaios, do Priorato chámanos moito a atención a cantidade de requisitos que se lle piden a un grupo ou unha persoa para poder solicitalo, como proxecto musical, non sei, parecenos que é unha exigencia algo limitante e que veta o uso a xente nova. Falando disto, gústanos que exista por fin unha sala de ensaio para xente moza e pensamos que debería ampliarse a disponibilidade deste tipo de locais ás vilas, xa que hai unha carencia importante de alternativas de ocio para a adolescencia no noso Concello. Nos dicía o secretario que debe ter un debate por ese mellor, como ten exposición pública, melloralo. Engadir... Porque se non empezamos aquí a tal... De acordo. Digo eu. Sí, engadimos nos enmendas. De verdade, andar a contestar agora é moito mellor na exposición pública melloralo. Sí, pode incorporalo, sí. Pero eu creo que se incorporas unha emenda, despois vas a volver a poñer outro e faz doble traballo. Eu, como queiras, digo que se encontra... Non pode ser tampouco, dice o secretario. Fran, eu creo que é mellor que na elección que poñas a partida do bloque que queiras poñer, creo eu que é mellor. Bueno, pois, remato xa, simplemente acordarnos do Centro Cultural de Gondar, que sigue aí sen abrirse, solo se abre para meetings. Non, tampouco. Dice o secretario que é mellor na exposición pública facer as alegacións, pero de cada grupo político tal é mellorar o couso, como que irades. Senón... Bueno, e nada máis, simplemente eso, animar a que existan máis salas de ensaio, salas de estudio tamén. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero. Bueno, pois, como o señor alcalde ten moita presa hoxe, xa me cortou. Vou a decir que estamos de acordo e que na exposición pública pondremos as alegacións. Estou facendo un favor bastante grande coa presa que teño hoxe, o que poida ter. Bueno, vamos entón á votación. Vamos á votación do punto número 7. Listo para votar.
Ben, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, proposta da Alcaldía de aprobación da mutación de manial a favor da Mancomunidade do Salnés para a instalación, mantemento e explotación de puntos de recarga de vehículos eléctricos. Señor secretario. Na comisión correspondente e en relación con este expediente se dictaminou formalmente pola maioría absoluta de seus membros votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos grupos municipais do PSA, PSOE e PNG a seguinte proposta de acordo que se propón para que o Pleno adopte o correspondente acordo. Primeiro, aprobar a montación de manial a favor da Mancomunidade de Salnés para instalación, mantenimento e explotación de puntos de recarga de vehículos eléctricos dos seguintes espazos públicos do Concello de Sanxenxo que forman parte da rede viaria municipal e que se escribe a continuación. 2 plazas de aparcamiento para vehículo eléctrico en Rúa Baltar Sanxenxo coordenadas 42 39 000 e 88251444 de acordo cos planos anexos, 2 plazas de aparcamento para vehículo eléctrico en Rúa Fonto Ramos Sanxenxo con coordenadas 42 40 20 42 e 88 09 528 de acordo cos planos anexos. Segundo, as condicións polas que se realiza a mutación de manial citado no punto primeiro son as seguintes. A. O Concello de Sanxenxo conserva a titularidade dos espacios públicos ofrecidos do presente de mutación de manial, non variando a súa cualificación xurídica e seguindo ostentando o Concello de Sanxenxo con respecto aos citados espacios as competencias en materia de tráfico e seguridade viaria. A presente mutación de manial será efectiva logo da asociación por a Comunidade de Salnés e a súa correspondiente formalización en documento administrativo e durará ata o remate da contratación que realiza a Mancomunidade de Salnés para instalación, mantemento e explotación dos puntos de recarga de vehículos eléctricos, 20 anos de máximo con prórroga incluída. C. Os espacios obxecto desta mutación de manial non se destinasen á finalidade pola que se produce a mutación no plazo dun ano dende a formalización desta ou deixasen de estalo durante o período de duración citado no apartado B deste punto no acordo, volverán ao pleno uso do Concello de Sanxenxo quedándose en efecto a presente mutación do manial. D. Independentemente citado nos 3 apartados anteriores, se dá aplicación á presente mutación de manial, especialmente no referente á vinculación á finalidade de mutación e de evolución o establecido na sección 2 do capítulo 5 do título 1 da Lei de Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia respecto das mutacións de maniais. Terceiro, se faculta ao señor alcalde don Antonio Martín González para a sinatura de cantos documentos sean precisos para a execución deste acordo e cuarto, se comunique este acordo á Mancomunidade de Salnés para se procede a aceptación da presente mutación de manial e a súa posterior formalización. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. A Mancomunidade do Salnés resultou beneficiaria dunha subvención con fondos NEST. Con cargo a esta subvención queren facer a instalación en varios municipios da Mancomunidade de puntos de recarga para vehículos eléctricos. Neste caso, en Sanxenxo, trataríase da instalación de puntos de recarga no entorno do skate park en Portonovo e na zona de Fonte de Ramos aquí en Sanxenxo. Como ben saben, a competencia para outorgar concesións ou autorizacións privativas no dominio público e do Concello, polo tanto, neste caso que se trae aquí é unha mutación de manial que ten que ser o paso previo para que a Mancomunidade poida sacar a licitación estes puntos de recarga, de tal maneira que faise esa mutación, a Mancomunidade pasaría a ter capacidade para poder outorgar esa autorización desas instalacións de puntos de recarga nestes 2 puntos, tanto en Fonte de Ramos como no entorno do skate park. Nada máis. Gracias, señora Deza. Señor Leiro. Imos a votar a favor, non vemos ningún problema. Vale, ver. Se quere intervir, tranquilo, a ver. Señor Otero, nada, este punto da cosa, me imagino que é a favor tamén, porque É é un a tema favor porque que... está todo Moi ben. favorable e a favor. Moitas gracias. Pois pasamos, entonces, á votación do punto número 8. Votaste, Marcos? Votaste? Listo. 14, quen falla por votar? E María Deza tamén, non? Non, María Deza votou. Estaba de sordo. Bueno, non pasa nada. Bueno, queda aprobada con maioría absoluta por 14 votos e 2 abstencións. Bueno, non pasa. Pasamos ao punto número 9. Convenio Aquaes, Concello de Pollo e Sanxenxo para a execución e explotación das actuacións de saneamento e depuración en Pollo Sanxenxo, solicitude de facturación a nome da concesionaria do servizo. Señor secretario. Na Comisión de Asuntos Xerais e respecto a este expediente
Se determinou formalmente por unanimidade a seguinte proposta da alcaldía propoñendo ao Pleno da Corporación Municipal a opción do seguinte acordo. Primeiro, facultar e autorizar a Quais a que emitan a nome de Espina e Delfín as facturas trimestrais relativas ao componente de cobertura dos gastos de explotación de dar de pasariñas durante a fase de consecución das obras e a posterior posta en marcha. No caso de que Espina e Delfín non efectúe o abono das facturas, estas serán abonadas solidariamente a Quais polo Concello. Segundo, notificar o presente acordo a Quais, Espina e Delfín. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí, no ano 2021, o Concello de Sanxenxo xunto co Concello de Pollo saben que firmamos un convenio con Aquaes para mellorar a depuración dos dous concellos e aumentar a edade de paxariñas. Unha das cuestións, no ano 23 firmouse unha adenda na que se recollían as obrigas do Concello de Sanxenxo, na que se contemplaban cubrir os gastos de operación e mantemento durante a execución e a explotación da depuradora. Aquaes emite estas facturas a nome do Concello e como nós prestamos este servicio a través dunha concesionaria, como vostedes saben, Espina e Delfín, esta concesionaria no seu contrato asumeu a obriga de asumir eses custes de explotación e mantemento da depuradora durante esta fase de obras de Aquaes e, polo tanto, que se está solicitando a Aquaes é que emita esas facturas a nombre da nosa concesionaria. É o que traemos hoxe aquí a este pleno. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, nada, entendemos perfectamente cal é a motivación e estamos de acordo. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Pero pida a palabra, porque non queda registrado na acta ni nada, porque... sí. Vale, efectivamente entendemos que como xa se falou na comisión, é unha cousa justificada, polo tanto, de acordo. Moi ben, moitas gracias. Nada, vamos entonces á votación do punto número 9. Voten todos. Eu non o 10 e o 14, porque... Eu cuido a tirar no 14. Queda aprobada por unanimidade. Co punto seguinte, o 10 e o 14 é a mesma cousa. Entón é unha... non sei como... No, o punto seguinte é a vocación. No. Es la vocación de competencias, el punto 10. Os outros sí, os 12 e 13 son iguales, pero este é a vocación. Bueno, vale. Punto número 10. Pasamos ao punto número 10. Dicen que quedaba aprobada por unanimidade, verdad, secretario? Moi ben. Entón, agora pasamos ao número 10. Proposta da Alcaldía de abocación de competencias do relativo ao establecemento dos prezos públicos asociados á piscina municipal, escolas municipais e programas Sanxenxo Concilia. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais ditaminou favorablemente pola maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e abstención do Grupo de PSG, PSOE e BNG, proposta da Alcaldía propoñendo ao Pleno Municipal a opción do segundo acordo. Primeiro, abocar a competencia delegada na Xunta de Goberno Local polo Pleno de Corporación de data 23 de xuño de 2023 relativo ao establecemento e modificación de precios públicos. Esta vocación é parcial e está limitada únicamente á aprobación dos acordos de establecemento e regulación do precio público pola prestación de servicios derivados da utilización da piscina municipal adscrita ao organismo autónomo Terra de Sanxenxo pola prestación de actividades culturais e educativas pola citado organismo autónomo e pola prestación do programa Sanxenxo Concilia, así como a resolución dos recursos de reposición que puderan interpoñerse contra os actos dictados en virtude desta vocación, quedando vixente a alegación para o futuro establecendo a modificación dos precios públicos nos termos acordados polo Pleno na sesión de 23 de xuño de 2023. Segundo, será cargada a conta deste acordo da Xunta de Goberno Local na primeira sesión que se celebre e publicará o presente acordo no Boletín Oficial da provincia. Moitas gracias, señora Deza. Bueno, a Corporación do Pleno en xuño do 2023 adoptou por unanimidade dos membros da Corporación delegar na Xunta de Goberno Local a competencia para establecemento e modificación dos prezos públicos. Esta delegación estaba motivada en principio por cuestións de axilidade administrativa, porque para actividades concretas ou específicas que precisan unha rápida aprobación. Hoxe traemos aquí 3 expedientes de aprobación dos acordos reguladores de establecemento dos prezos públicos para a prestación de servicios derivados da piscina e tamén das prestacións de actividades culturais educativas
e do programa Concilia. Entendemos que teñen a suficiente magnitude como para que sean cuestións que deben ser acordadas por este pleno e, polo tanto, que se traia hoxe aquí é a vocación desta competencia dende a Xunta de Goberno Local ao Concello, é dicir, o pleno recupera esta competencia para determinar eses prezos públicos, é o que traemos hoxe aquí, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bueno, os veciños e veciñas deben saber que pois Telmo Martín, o alcalde, xa nos votou a nós de empresas municipais para poder facer o que quixera sin que nos superamos ou teñamos nada que dicir, e neste eido de establecer prezos públicos pois tamén ten a súa liberdade de poder decidir sen a nosa opinión, pero neste caso alegrámonos de que sexa así, porque esta situación non é simplemente cambiar ou modificar levemente algún prezo público, conleva derogar tasas, establecer prezos públicos e, ademais, a cuantía é bastante abundante, o cambio vai a ser grande. Entendemos e alegrámonos de que sexa así. Imos a votar a favor. Veña, gracias. Señor Otero. Ben, na proposta da vocación consta a motivación da mesma e dice que é para facer unha maior transparencia. Nos alegramos moito, porque xa que nos votou das empresas municipais de poder ter opción, polo menos de opinar sobre os precios. Xa sabemos que vostede vai a facer o que quede, pero entonces, pois nos alegramos moito desta corrección. Esperemos que nun futuro podamos volver a oposición aos concellos de administración das empresas municipais e nada, como é lóxico, vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Tan malo nos facemos é que van votando a favor, non digo eu hasta ahora. Ben. Vamos á votación, que non vamos a equivocar todos. Está a votación en curso. Está a votación en curso, Marcos. Aí hai un sin votar, Octavio. Aí Octavio abstense. ¿Quién fue? Octavio non... No. ¿Quién fue? Octavio, creo, non? Sí, perdón. Pero non ten que ver coa votación que iba a dicir de que non sei que dixo do alcalde. Vale. Bueno, queda aprobada por maioría absoluta. 13 ou 15, xa non vexo aí. 15. Vale, unha abstención por error. Bien, pasamos ao punto número 11. Proposta da Alcaldía de bonificación da cota do ICIO para a realización da obra de rehabilitación integral do CEI de Portonovo. Señor secretario. Na correspondente comisión, con voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, a abstención do Partido Socialista Obrero Español e do Grupo do DNG, se determinou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal a obra de rehabilitación integral do CEI de Portonovo por concorrer circunstancias sociais que o justifican ao se tratar dunha actuación que non ten carácter lucrativo e que está destinada a fins educativos, sociais e culturais. Establecer unha bonificación do 95% na cota de imposto de construcións, instalacións e obras para actuación de referencia. Listo. Señora Deza. Como saben, a Consellería fixo unha obra de rehabilitación do Colexio Público de Portonovo. Neste caso solicitou a bonificación do ICIO 95%. Esta é unha posibilidade que lle otorga o artigo 103.2 do texto refundido de Facendas Locais e tamén a nosa ordenanza contempla esta posibilidade para edificacións que teñan interés ou utilidade municipal por concurrir circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de empleo. Neste caso, consideramos que efectivamente as obras poden ser declaradas de interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais. O caso é obvio que non ten carácter lucrativo e que ten un destino educativo, social e
e cultural e, polo tanto, propoñemos declarar de especial interese a autoridade municipal a obra de rehabilitación integral do CEIP de Portonovo e establecer esta a bonificación solicitada. Nada máis. Moitas gracias, señor Deza. Señor Leiro. Sí, estamos completamente de acordo, sin que sirva de precedente, tamén imos a volver a votar a favor, como lle gusta a Telmo. Vale, gracias. Sí, señor Otero. Igualmente, como é unha obra pública e de interés, pois, lógicamente, vamos a votar a favor. Gracias, señor. Vamos, entón, á votación do punto número 11. Debía estar fijo aquí, non debía estar fijo aquí, debía estar. Queda aprobada por unanimidade. Vale, pasamos ao punto número 12. Proposta da Presidencia da derogación da ordenanza reguladora pola prestación de servicios do organismo autónomo Terra de Sanxenxo. Na comisión celebrada se determinou favorablemente co votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista e do Grupo Municipal do BNG a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a derrogación da ordenanza fiscal reguladora pola prestación de servicios do organismo autónomo Terra de Sanxenxo polos seguintes motivos. Actualizar os servizos e actividades prestadas polo organismo autónomo, así como as súas contías e reduccións, e tendo en conta, ademais, a concorrencia do sector privado na prestación de dichos servicios. Segundo, expor ao público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no laborario de ditos municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o seguinte da publicación do dependito anuncio normativo oficial da provincia dentro do local. As persoas oportunas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Ese mesmo estará a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Neste caso, solamente indicar que se deroga a ordenanza reguladora anterior, despois debatiremos nos seguintes puntos a aprobación das novas ordenanzas reguladoras e, polo tanto, pouco máis que dicir. Vale. Señor Otero. Señor Leiro, perdón. Sí, bueno, nós sí que temos, aquí sí que temos algo que dicir, sí que acabouse, bueno, non sei se máis adiante vai haber algún máis a favor, pero aquí imos a votar en contra, porque esta derogación exixe, como se explicou, de certos puntos exixe que non exista unha concurrencia competitiva no sector privado, que exista unha competencia competitiva no sector privado. E nós si estamos de acordo en que no caso da ludoteca ou unha escola de arte si existe esa competencia no sector privado destas actividades, pero non é así na escola de música. Si existe no sector privado alguén que che poida ensinar a tocar un instrumento, non todos os que se ofertan, pero que a escola de música é moito máis, ou nos consideramos, nós os pais da escola de música, os meus fillos son usuarios, consideramos que a escola de música é moito máis que aprender a tocar un instrumento, aprenden a tocar en conxunto, aprenden coro. E o certo é que se mañán pechara a Escola de Música de Sanxenxo, todos os pais e os nenos que facemos uso desta escola, a única alternativa a esta escola de música que teríamos sería a Escola Municipal de Meaño, que non é unha entidade privada. Non temos competencia, a Escola de Música Municipal de Sanxenxo non está en concurrencia, non está en competitividade con ningunha entidade privada e, polo tanto, consideramos que non se pode, non se cumple esta exigencia para a derogación da ordenanza fiscal reguladora da tasa. Por lo tanto, imos a votar en contra. Moitas gracias, señor. Señor Otero. Ben, vale, nos aquí nos vamos a abster porque, efectivamente, hai algunhas que hai competencia privada, pero en este caso a escola pasa exactamente o mismo. Entonces, como non temos isto... Hai dúas posibilidades, o sea, hai as empresas que teñen competencia privada e a Escola de Música non a ten, polo tanto, nos en este punto nos vamos a estar. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Non entendo moi ben a rogación que facía ahora o señor Leiro, porque non entendo cal é a cuestión que lle afecta que sea tasa ou prezo público. Cale ao perxuicio que vostede considera que se pasa de tasa? No, pero hai unha cousa que... No, un momento. No, a ver, entrame a mí unha dúda como alcalde, vale?
e non quero tal, se teño que rectificar, rectifico. Non se pode poñer un precio público onde non existe competencia no privado. Entonces, a min se me dixo que hai unha escuela de música privada en Sanxenxo. Cando eu lín eso, porque eu fixen esa mesma pregunta que fixo o señor Leiro. Entón, se non hai unha escuela de música en Sanxenxo, onde poden os rapaces, nos está advertindo o interventor. Eu sai a dúda, deixo punto sobre a mesa, eu teño claro, vamos a ver. Non se pode poñer un precio público se non hai unha escuela de música dunha privada, do calquera persoal. A ver, vamos a ver, neste Concello, a parte da Escuela de Música Municipal, vale? Por exemplo, no Colexio Abrente, dan actividade de iniciación musical tamén e de instrumento e tamén, como el acaba de mencionar, sí que hai actividades privativas que dan, que fan ensayo, que ensinan linguaxe musical e que ensinan instrumento. Pero non coro, non conxunto... Sí que hai no Concello... Hai actividades que complementan, é verdad que non un conxunto total exactamente como a Escola de Música, pero sí hai esa iniciativa privada donde podes facer ese tipo de actividades. Iniciación musical no Abrente, coro tamén podes facelo noutras institucións, instrumento tamén facer en institución. Eu tamén son usuaria da Escola de Música. Por exemplo, se un neno vai a guitarra, pode ir a guitarra. Nese mesmo sitio onde ensinan guitarra, ensinanlle linguaxe musical e guitarra. Hai guitarra, hai piano, hai percusión. Neste Concello hai moitas... Hai todo tipo de actividades neste Concello en Escola de Música. Non un conxunto exactamente igual que como é a Escola de Música en sí. No, porque hai iniciativa privada que tamén dá instrumento en linguaxe musical. Claro, pero un neno pode facer un instrumento ou máximo 2, de acordo co regulamento da Escola de Música, se considera, vale, por parte, bueno, sabes que, como se establece o orden de prioridade para poder ter un segundo instrumento na Escola de Música nosa, que está regulado tamén. De feito, vamos levar despois esa modificación no prezo público. Se un neno está estudando guitarra, pode seguir estudando guitarra. Se un neno está estudando piano, pode seguir estudando piano. Sí, pero non ten alternativa de estudiar, de facer un conxunto musical como se fai na Escola de Música. Pero, a ver, un conxunto musical, a ti, a iniciativa privada que che dá ese instrumento, tamén tes a capacidade de poder facer ese conxunto. Nos o que consideramos... Está moi, Roberto. Nos o que consideramos é que... Nos o que consideramos é que non existe competencia privada no Concello da Escola Municipal de... Vale, pero informado polo secretario e polo intentor, se hai informe favorable de varios entreles, tamén un informe favorable da intervención, entón nos vámoslo a aprobar, vámoslo a someter. Ya, non hai que entrar en nada. No. Si hai competencia en el sector privado ou non. No, vale, de acuerdo. No, que estoy de acuerdo, pero é outro informe que dice que sí que la hai. Entonces, nos vámoslo a seguir co punto, vámoslo a aprobar, e depois isto é recurrible. Se recurrible se pode anular seguramente o tema, vale? Entonces, claro, vamos a facer caso dos informes que hai favorables encima no expediente do punto, de acordo? Claro, eu pois a mesma dúda. Bien, señor Otero, pida palabra. Claro, vale. O sea, ustedes van a votar a favor, digamos. A Aster dixo, perdón, eles tamén se iban a Aster, creo que dixo, en contra, non en contra, se non poden recurrir, efectivamente. Vale, pois vamos a aclarar algo máis deza. Señora Deza, veña, pois vamos a meter a votación. ¿Sí? Vale, porque quedó así, aprobado con mayoría de 9 a favor, 3 nos y 4 abstenciones del PSOE. Bien, pasamos ao punto número 13. Proposta da Presidencia de derogación da ordenanza reguladora da taxa pola prestación de servicios derivados da utilización da piscina municipal adscrita ao organismo autónomo Terra de Sanxenxo, señor secretario. Na comisión correspondente
e por maioría absoluta se emitiu favorablemente a seguinte proposta de acordo. Os votos foron do Grupo Municipal do Partido Popular a favor e a abstención dos restantes grupos. A proposta de acordo de primeiro aprobar inicialmente a derrogación da ordenanza fiscal regulada da taxa por uso da piscina municipal e instalaciones deportivas anexas polos seguintes motivos: sobrevir a concorrencia do sector privado na prestación de servicios. Segundo, expor ao público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tablero de directos municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o seguinte da publicación do bendito anuncio no motivo oficial da provincia, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Gracias, señor secretario. Señora Leza. Bueno, os prezos da piscina non subiron dende o ano 2017, é dicir, máis de 7 anos, polo que tal propoñemos unha actualización das tarifas, tendo en conta o alto incremento dos custos da piscina. Por exemplo, o prezo da electricidade subeu un 67% do ano 2017. Esta suba obrigou a que no ano 2023 destinásemos 171.000 euros en pagar a electricidade, o que supón 70.000 euros máis que no ano 2017. La piscina. Sí, pero la derogación. Claro. Perdón. La derogación viene siendo lo mismo que el punto anterior. Perdón, estaba ya en el punto 14. Perdón. Pois... Perdón. Pois entonces deixo... Pois está, a ver, señor, algo máis? Sí, claro. Aí está. A ver, podolles aceptar que exista competencia no sector privado para as escolas de música e acepto que existe competencia e ampla para o servicio de ximnasio no noso concello, pero a piscina municipal non é só un vaso con auga. Existen moitas outras piscinas no sector privado, pero o que ofrece a piscina municipal de Sanxenxo non é só un vaso con auga, ofrece moitos servizos que non existen de ningunha maneira no sector privado. Se mañán pecha a piscina municipal de Sanxenxo, os pais e os usuarios que van dende poucos meses ata 70, 80 anos, teríamonos que ir ou a Cambados ou a Pontevedra a recibir cursos e actividades de lecer nunha piscina. Non existen piscinas no noso concello nin na contorna que ofrezcan todos estes servizos. Polo tanto, tamén consideramos, igual que no punto anterior, que non se cumplen as exigencias para a derogación da ordenanza fiscal reguladora da tasa e imos a votar en contra. Moi ben, moitas gracias. Señor Leiro, señor Otero. Ben, nós, igual que no punto anterior, consideramos que hai un punto que non hai oferta pública, como é o caso da piscina. Entón, as mesmas alegacións do punto anterior, vamos a absternos. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. Algo máis? Non, simplemente quero facerlle unha aclaración ao señor Leiro, porque non sei se sabe que un dos principios das tasas é o principio de equivalencia. Non sei se o sabe. E o outro dos principios é a capacidade de pago. Simplemente quero dicir eso, non entendo o empecinamento que ten con manter unha tasa en vez de poder establecer un prezo público. Nada máis. A ver. É o meu empecinamento. A cuestión é que cando se establece un prezo público exíxese que os ingresos sexan maiores que os gastos. A ver, perdón, pero, a ver, por favor, estamos equivocados todos, vale? O precio público permite que poida beneficiar máis un veciño empadronado que un veciño de fora. Sí, Na piscina hai 400 usuarios entre o Grove e Meaño, e, polo tanto, con tasa non lle podemos dar. Pero eu non lle estou negando eso. Claro, non lle estou pues negando entonces eso. hai que poñer precio público. Non lle estou Deixemos negando o precio iso. público. Para que sexa un precio público ten que haber unha competencia. Pero o precio público é a diferencia, vale? É moi importante ter un precio público mellor que unha A piscina tasa. municipal non nos aporta únicamente uns ingresos económicos, sino que lle aporta á veciñanza de Sanxenxo moitos máis beneficios en calidade de vida que deberían ser valorados tamén. Bueno, vale, de acordo. A ver, disto, señora Deza, siga co... É que estamos... Eu creo que ustedes poden estar en contra de que suba o precio, que baixe o precio, eso estou de acordo. Pero discutir precio público ou tasa é un error. Porque ao veciño beneficialle moito máis un precio público que unha tasa. Me explico? Bueno, hombre, por favor. Entonces é que non, eso é básico, é fundamental.
é fundamental. Un precio público tú podes... Porque permite establecer un precio distinto para o veciño. Claro. Exactamente. No, Sí. la única no. No, la única no, pero iso é o máis importante. Claro, se agora un neno... A ver, perdón, se un neno de Meaño quere vir á Escuela de Música de Sanxenxo, vale, non vai pagar o mesmo neno coa mesma clase, non vai pagar igual que un neno de Sanxenxo. Me explico? Ten que pagar máis. Ou de Sanxenxo ten un beneficio. Me explico? Coa tasa, non. E el ayuntamiento cofinancia. Pois xa está. Ese é o tema máis importante que máis me preocupa a min e nós, como goberno, é o tema de poder diferenciar para beneficiar aos veciños de Sanxenxo, nada máis. É que... Alcalde, el precio que van a pagar los usuarios no va a suplir el 100% del No, ni moito, xa me gustaría. No es así como tú estás diciendo. Nin despois. No, co precio público no, tampouco. No, Fran, estás A ver, equivocado, Fran, no. por favor, vamos a ordenar un pouco isto, tranquilos todos. Eu entendo, claro, entendo do que ustedes teñen que fazer, é lógico, eu tamén o faría se estou na oposición, vale? Pero que quede claro para todo o mundo, porque creo que teñen un error político. O precio público beneficia sempre aos veciños, punto. E a piscina vai a ser deficitaria sempre. Suba o precio o que suba, explico yo cando queira, vale? E nós non vamos externalizar nunca o servicio da piscina, de acordo? Para que lle quede claro tamén o pleno. Pero temos que buscar un punto de equilibrio. Non pode ser que un porcentaje moi elevado dos usuarios da piscina sean de fora do Concello de Sanxenxo e paguen igual con veciños de Sanxenxo. Que os demais veciños que non utilizan a piscina están pagando ese déficit. E eu non estou de acordo, vale? Entonces, teño unha teoría o mellor máis socialista da que ten usted. Non sei se me explico. Claro, non, para dicirlo xa, que presumen sempre dos temas, claro. Sí. Non, o digo polas autovías. O digo, sí, pero xa falaremos de outra cousa que é distinto. Sí, para que hai para todos, Bien, señores, deixamos aquí a cousa. Queren algún debate sobre este punto que por ven o tema dos precios ou vamos á votación? Vamos á votación, entonces, vale, señor Otero? Veña, vamos a votar o punto número 13, creo que era, non? Sí, o 13, non, señor secretario? Vamos a votar o punto número 13. Vale, queda aprobada con maioría absoluta por 9 votos a favor, 3 en contra e 4 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 14. Proposta da Presidencia de establecemento de regulación do prezo público pola prestación dos servicios derivados da actuación da piscina municipal adscrita ao organismo autónomo Terra Sanxenxo. Señor secretario. A comisión correspondente, respecto deste asunto, cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista e do Grupo Municipal do BNG, ditaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Aprobar o acordo de establecemento e regulación do prezo público pola prestación de servicios derivados da utilización da piscina municipal adscrita ao organismo autónomo Terra Sanxenxo, que é ese asunto final desta proposta. Segundo, expor ao público o anterior acordo mediante anuncio no tabuleiro de anuncios municipal donde o prazo de 30 días hábiles a contar no día seguinte da súa publicación. Así mesmo estará a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade. Terceiro, facultar a alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Aí va. Bueno, como dicía antes, os prezos da piscina non subiron desde o ano 2017. Sí que é certo que se incrementaron moitos os custos da propia piscina. Como dicía, subeu moito a electricidade, o que supuxo incrementar en máis de 70.000 euros o custe en electricidade. O gas tamén subiu un 60%, o que supuxo invertir 43.000 euros máis que no ano 2017. Incrementáronse tamén os custos en persoais e polo tanto consideramos que isto obriga a subir o custe aos usuarios. Porque se non o fixéramos, como dixo o alcalde, estaríamos beneficiando aqueles que non son usuarios, ou prexudicando aqueles que non son usuarios, porque realmente hai moitas persoas que non fan uso deste servizo e están pagando este servizo. Por que digo que están pagando este servizo? Porque a piscina, como acaba de dicir o alcalde, é moi deficitaria. Con esta suba o que se pretende é actualizar os prezos, aminorar o déficit que existe na piscina, que é de máis de 400.000 euros neste momento, aminórase un pouco, tampouco que se aminore moito o prezo dese déficit,
E, bueno, consideramos que pasando de taxa a prezo público, como acaba de dicir o alcalde, beneficiamos os veciños. Como dixo o alcalde, máis do 40% dos usuarios da piscina son de fora do Concello de Sanxenxo. Entendemos que nos debémonos os veciños deste Concello. E, polo tanto, consideramos que con isto podemos establecer estas bonificacións do 25% para os empadroados, ademais de outros descontos como para maiores de 65, estudantes entre 16 e 24 ou persoas con discapacidade superior ao 33%. E, polo tanto, consideramos que sí que se debe facer esta transformación de tasa a prezo público e poder reducir o déficit existente nestes momentos na piscina e poder beneficiar a todos os veciños e veciñas de Sanxenxo. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. Sí, bueno, agora lles explico. Bueno, como ben dicía, dende o 2017 levan sen actualizarse estas tasas e agora topámonos con este gran desfase de máis de 400.000 euros de déficit. Eu non sei se este foi un incremento que se fixo de golpe o ano pasado ou é que estiveron aí esperando a que chegara a 400.000 euros. Non entendo por que non se atendeu antes este cambio cun incremento máis leve. O ano pasado o incremento tamén era moi similar a este e non se fixo ningunha actuación. Non sei se pola proximidade das eleccións preferiuse a que pasaran as eleccións e non ter que pagar nas urnas un incremento de costes. Ben, outra cosa que me pregunto é como, habendo tantas subvencións para a mellora do aislamento e da eficiencia enerxética en edificios, como, por exemplo, a que se vaya a levar a cabo no Emilio Pardo Bazán, e habendo tantas subvencións para o mantemento de instalacións deportivas, ningunha chegou ao edificio da piscina. Como sigue a piscina con luminarias halóxenas? Como é posible que se ven, como vostede ben dicía, que o paso enerxético, o custo enerxético pasa de 90.000 a 171.000 euros e vemos esa vulnerabilidade que ten a piscina coa suba do precio da luz, non se tome ningunha medida, nin sequera cambiar uns halóxenos por LED que se podería amortizar, inda que non tivera ningunha subvención, amortizaríase en 3 ou 4 anos. Como é posible que non se atendera este incremento de gasto? Non lle chamou a atención este incremento porque non fixeron nada nos últimos anos por reducir esta vulnerabilidade co prezo da enerxía. Veñan agora aquí a exixirnos aos veciños que paguemos, porque, sí, din que vai a beneficiar aos veciños o paso a prezo público, porque van a pagar distinto a outros concellos. Eso dixeron na nota, dixeron que os veciños íamos a pagar un 25% menos que os veciños de fora. O que non din é que, inda pagando menos, o incremento dos prezos da piscina vai a ser moi elevado, que os de fora van a elevarse moitísimo máis e que moitos dos cursos e das actividades que se desenrolan na piscina dependen dese 40% de xente de fora, que moitos cursos non se van a realizar cando a xente de fora deixe de vir, porque o incremento de custos. Eu son usuario da piscina, meus fillos son usuarios da piscina, e na maioría dos cursos, a min 40% de xente de fora pareceme moi pouco, na maioría dos cursos hai xente de Meaño, hai xente do Grove, e moitos deses cursos que se fagan e que estén aí, eses cursos, dependen desa xente de fora. Hai uns gastos fixos na piscina que use a piscina 50 personas ou 5.000 personas, eses gastos van a estar aí. O xeito de poder amortizar e de poder compensar todos eses gastos é darlle o maior uso posible. O maior uso posible. E como ben din, o 40%, vos facedes unha estimación de canto se vai a incrementar eses ingresos, tendo en conta que ninguén se vai a dar de baixa con estes incrementos. Vos decides, con este incremento, por exemplo, un bono que pasa de 33 euros a máis de 50 euros, aí non se vai a dar ninguén de baixa, non? Van a seguir pagando todo o mundo, dixen, bueno, antes pagaba 33, ora pago 50, máis de 50 euros, e sin que se faga ningunha actuación na piscina, eu vou a coller e ir porque os de fora do Concello van a pagar un 25 máis. Tanto os de fora do Concello como os de dentro do Concello vai haber moita baixa de usuarios e ese incremento é que nin sequera con esta suba, a ver, se vostede fora, se a piscina é un servicio público
non só nos aporta uns ingresos das cotas dos usuarios, sino que tamén aporta un servicio público moi importante en calidade de vida, en actividades deportivas. Apórtanos todo eso, que tamén é algo que hai que poñer na balanza. Pero, sendo un servicio público, se fora privado, e o señor alcalde fora o xerente desa empresa privada da piscina, primeiro, non tardaría, que do 2017, non tardaría 7 anos en atender este desfase de beneficios, tería actuado na eficiencia enerxética do edificio e non faría unha adaptación de prezos tan brusca, porque isto non permite coñecer cal é o prezo óptimo de ingresos óptimos. Non nos permite adaptarnos e ver en que ámbitos podemos subir máis ou subir menos. Este prezo bruto arrisca a que o ingreso, o final, debido ás baixas, sexa incluso inferior. Se vostede fora o xerente desta piscina, non faría este incremento, porque arriscaríase a perder aínda máis cartos, perder usuarios, perder cursos e perder ingresos. Nós imos a votar en contra. Vale, gracias, señor Leiro. Señor Otero. Sí. Bueno, a nos efectivamente nos parece unha subida excesiva. Reconocemos que sí, que os costos suben, pero nos parece unha subida demasiado. Pode haber, como dice o compañero o señor Leiro, pode haber unha baixada de asistentes a esta actividade. Tendo en conta que é un servicio público interesante para os veciños do Concello, creo que a subida deste golpe excesiva, entonces nos vamos a estar. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señora Deza. Mire, señor Leiro, o que denota da súa intervención é que vostede non mirou os precios que teñen as piscinas de outros sitios, porque que me diga que vais dar de baixa a moita xente porque sube moito o custe, quere dicir que vostede non mirou a piscina de Cambados ou non mirou a de Pontevedra, porque a piscina de Pontevedra é máis de 100 euros máis cara en media que, por exemplo, pois o de familia trimestre, aquí 155, en Pontevedra 260. A matrícula aquí 14 euros, en Pontevedra 30 euros, que por certo, en Cambados tamén é 30 euros. Aquí o individual 34 euros, en Pontevedra 64 euros. Por lo tanto, quere dicir que vostede non debeu mirar o que valen as piscinas noutros sitios. E mire, tamén lle vou dicir máis, encántame o seu discurso, porque cambia radicalmente o discurso que tiña anteriormente o BNG. Anteriormente o BNG dicía, señores, os servicios non poden ser deficitarios. Señores, hai que subir os servizos. O que non pode ser é que todos os veciños paguen os servicios duns poucos. E agora resulta que vostede di totalmente o contrario. Por lo tanto, non entendo se o que teño que facerlle caso o BNG de antes ou o BNG de agora. Pero, bueno, o que sí quero decirlle que a suba máis ou menos é dun 19%, facendo unha ponderación de todos os servicios. Mire, que o 40% da xente sea de fora está moi ben. Eso quere dicir que a nosa piscina é magnífica. Agora tamén lle digo, eu tamén son usuario da piscina, non eu, meus fillos. Miña nai tamén é usuaria da piscina por temas médicos. E miña nai ten que estar dada de alta todo o ano porque se dá de baixa non colle plaza porque os de fora collen a plaza a miña nai. O que quero isto dicir é que moitos dos nosos veciños quedan fora do servicio da piscina porque ven xente de fora que utiliza ese servicio. Por lo tanto, non me diga que se vai dar de baixa a xente, porque hai unha lista de espera de xente do noso Concello por culpa de que están usando a piscina a xente de fora. Con isto non quero dicir que non estemos encantados, ojo, non estemos encantados que a xente de fora sea usuaria de nosa piscina. Porque, como lle digo, eso quere dicir que é magnífica. Tanto as instalacións, por moito que vostede saque fotografías e diga cousas de que a nosa piscina é un desastre, o que quere dicir que a nosa piscina é magnífica e que o noso servicio de gimnasio é magnífico porque a xente o está utilizando a pesar de haber moitísima oferta privada, a xente vai á oferta pública. Pero, bueno, mire, é que eu xa estou acostumbrada ao que di vostede sempre, o que acaba de dicir, que subimos as tasas, que non somos o goberno de subir todo, agora dice que como tardamos tanto en subilo, que desde o ano 2017 que non subimos, como
Entonces, non entendo, que quere? Que subamos, que non subamos? Non entendo o que quere que fagamos. A verdade é que quedo un pouco absorta con todo o que acaba de decir. Pero, bueno, como estou acostumbrada xa o seu linguaxe catastrofista, co tema do IBI e outras cuestións, aparte de agora coa piscina, polo que se ve, pois, bueno, eu teño que dicir que eu entendo que un goberno responsable ten que facer todo o posible por a reducción do déficit. Teño que dicir que tamén se están facendo actuacións de eficiencia enerxética na piscina, a pesar do que dice vostede, xa se fixeron actuacións e vanse facer actuacións, vanse facer instalación de fotovoltaicas, vanse cambiar a bomba de calor, outras cuestións. E mire, o tema das luminarias non é o que máis consume na piscina, pero tamén se está facendo todas as actuacións para poder facer que esa piscina sea totalmente sostible. Nada máis. Listo. Vale. Gracias, señora Deza. Señor Rey. Sí, repetiu moitas veces que non entende, eu lle explico. Non pode dicirme que está afeita e ao mesmo tempo que lle sorprende o que lle estou dicindo. Nós, efectivamente, queremos que o gasto, o custe para o concello desta piscina sexa o menor posible. De feito, díxeno. E o que considero que con esta suba os ingresos arríscanse a que os ingresos non suban, sino que baixen. Se o que lle preocupa é que a súa nai non teña praza porque veña xente de fora e lla ocupe, pois inclúan no regulamento unha prioridade para a xente do Concello. Bueno, pois non se... Non se pode... Bueno, de acordo, pero moitos destes servicios mantéñense e están aí grazas... Están os servicios un 90, 90 e pico % grazas a que ven a xente de fora. É verdad. E hai moitos deses servicios que deixarán de darse se non ven a xente de fora. Vostede fala das fotografías. Sí, é que a xente... A ver, vostedes pensan que a xente vai a coller e aceptar estoicamente que lle suban un 20%, un 20% desde aquí, un 25% máis a xente de fora, que van a aceptar estoicamente que lle fagan esa subida e que vexan que non se fai ningunha actuación, que fai uns anos efectivamente actuouse para tapar as vías de auga, pero o único que fixeron foi, e a empresa dixo que para poder corrixir iso facían falta cambios estructurais, e o único que fixeron foi poñer un parche, que xa a propia empresa lles dixo que iso só iba a aguantar uns anos, e aí están outra vez as vías de auga. E aí están outra vez. E iso a xente vai non exixir. Cando ti lle subas de 33 a 45 a 50 euros o coste, a xente vai a dicir, bueno, a cambio de que? A cambio de que? E si é certo que en Pontevedra, en Cambados, os precios as cuotas de socios son máis altas, pero que teñen moitos máis servicios, que aquí non temos porque non podemos dar, porque non temos os espacios para dar con salas de aeróbico, con cursos, que aquí non temos espacio para poder dar. Incluírse moitísimos máis servicios que aquí non. Así que non é algo comparable. Non é algo comparable e nós o que estamos preocupados é que di vostede que se non queremos reducir o gasto. Por suposto que queremos reducir o gasto, pero para iso, o que lle dicía que había que cambiar os precios moito antes e dun xeito máis paulatino, para poder averiguar cal é o prezo que nos permite ingresar o máximo dos usuarios da piscina. Facer un incremento tan alto como que se trae aquí hoxe arríscase a que vayamos a ingresar moito menos do que estamos ingresando agora. Non sei se agora lle quedou claro ou sigue sin entendelo. Bueno, moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero, non usa nada. Señora Deza, ya un minuto. Non me queda claro, sigo sin entendelo. É que son un pouco lerda, que lle vou facer. Pero mire, volvo a dicir, eu estou encantada que veña xente de fora. É máis, quere dicir que a piscina é magnífica, porque vostede dice, non, é que non temos os servicios de Pontevedra e Cambados. Entón, para que veñan aquí? Que vayan a Pontevedra e que vayan a Cambados. O que non entendo, dice usted, non, é que a nosa piscina é moi deficiente. Pero resulta que se non damos o servicio de piscina, se non ven a xente de fora, non teríamos piscina, teríamos que pechala, según a súa exposición. É dicir, tería que pechar toda a piscina por culpa de que non vayan a xente de fora. Mire, volvo a repetir e insisto, estou encantada de que veña xente de fora. Eso dicir que damos uns servicios magníficos. Dito isto, mire, é que fala vostede alarma dicindo que unha suba, mire, o socio do gimnasio, unha cuota de mantenimento, antes era 8 euros, agora 11. Individual, antes era 32 euros, agora é 34. Familiar, antes era 42 euros, agora é 47. Outro, curso de natación, adulto, 2 días, antes era 28, agora 32.
Un grupo de un día, antes era 11,5, ahora 15. A suba é alarmante. Facemos unha suba alarmante. Pasamos de 11 euros a 55. Por que fai ese diálogo tan alarmista, cando en realidade non é tal? E volvo a insistir, o que temos que facer como goberno responsable é eliminar ese deficiente tan alto que ten a piscina. E se vostede estuvera aquí, igual que decía a súa compañeira cando estaba aí e cando estuvo aquí, era que os servicios non tiñan que ser deficitarios, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Pasamos á votación. Votación do punto 14. O PSOE tiñas, non? Sí. Sí, queda aprobada con 9 votos a favor, 3 en contra e 4 abstencións. Pasamos ao punto número 15. Proposta da Presidencia de establecemento de regulación de prezo público pola prestación de actividades culturais e educativas e por organismo autónomo Terra de Sanxenxo. Señor secretario. Na comisión correspondente respecto deste punto determinouse favorablemente cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes grupos municipais a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o acordo de establecemento e regulación do prezo público pola prestación de actividades culturais e educativas nos termos do texto que se asunta ao final da proposta. Segundo, expor ao público anterior acordo mediante anuncio no tabuleiro de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o día seguinte da súa publicación, estando tamén a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade. Terceiro, facultar a alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Indicar que as actividades tamén culturais e educativas arroxaron un importante déficit no ano 2023 que a todo agora, como veño a dicir, é unha cuestión que a soportan todos os veciños de Sanxenxo, non solamente os usuarios destas actividades educativas e culturais. Entendemos que é necesario contar cun equilibrio económico nas actividades que se levan a cabo, un equilibrio que mellore e redunde nas melloras ou na incorporación de novas iniciativas, tanto educativas como culturais, para toda a veciñanza, e, polo tanto, consideramos que debemos realizar esta actualización das tarifas. Volvo a insistir, o Goberno, para favorecer os veciños, decidiu pasar de tasa a prezo público nestas actividades tamén. Isto permítenos poñer prezos diferentes para os empadroados e os non empadroados, establecer uns descontos do 25%. A maiores tamén os veciños poderán beneficiarse de outras bonificacións, como xa coñecen, o 25% en caso de familias numerosas, o 100% en caso de familias acolledoras de menores, o 100% a familias con informe favorable dos servicios sociais en caso de vulnerabilidade e o 20% no caso de matricular a un segundo irmán. Nada máis. Gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bueno, dixemos antes que non estábamos de acordo co paso de tasa a prezo público porque creemos que a Escola de Música non ten competencia, pero sí que consideramos que esta suba, bueno, este incremento no prezo público sí que está xustificado. A demanda na Escola de Música, na de Arte, moi alta, hai lista de espera tanto nunha como na outra, e deste xeito, efectivamente, non creo que corra risco de desaparecer nin a Escola de Música nin a de Arte, nin que se deixen de dar cursos. De feito, do ano pasado a este ano tiveron que cambiar a Escola de Arte. Antes eran cada día había 2 turnos dunha hora, e este ano tiveron que ampliálo a 3 turnos de 45 minutos para poder dar atención a máis nenos. Entendemos que son unhas subas xustificadas e que non está en perigo o servizo. Por ese motivo, ímonos a abster, porque estamos en desacordo con que se elimine, que sexa unha tasa, porque creemos que non hai competencia competitiva no servicio de Escola de Música. Moitas gracias, señor Otero. Ben, nos igual, aquí neste punto vamos a absternos, igual que fixemos no punto anterior, vamos a absternos. Moi ben, moitas gracias. Señora Deza. Nada, moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces á votación do punto número 15. En curso a votación. Se ausentou. Bueno, pero tedes os dous, non? Tedes abstención.
En busca. Non pasaba nada, Ainda podemos ter outro máis. 7 para o voto calidad do alcalde. Ahí lo tienes, ahí lo tienes. Sí, pero ella non puede. Que sí que puedes. No. Queda aprobada con 8... Que no se ha votado, Es que no se ha votado. Ahora tienes que marcar la votación. No se ha votado. Non se ha votado. Pero, a ver, perdón, por favor, orden, por favor, orden en la sala, por favor. Que me decía el secretario que non hemos votado. Vamos, sí, claro. Marcos, no. Queda aprobada con 8 votos a favor y 7 en contra. Esto requeriría... Perdón, abstención, señor secretario. 8, sí. Esto requeriría mayoría simple, por lo tanto, tal y como está la corporación, podemos estar 7 a 7 y votar que le dé el alcalde. O sea que aún teníamos margen. El señor Guisasola puede ir al baño otra vez si quiere ahora. Yo ya no sabía que salí con puede ir al baño. Bueno, muchas gracias, perdón, Italia Incise. Bueno, pasamos al punto, que en cualquier caso quedó aprobada con 8 votos a favor del Partido Popular y 7 abstenciones del BNG y del PSOE, o del PSOE y el BNG. Estamos en eleccións e non vai a ser. Entonces, ahora pasamos ao punto 16. Proposta da Alcaldía de derogación da actual ordenanza da taxa de documentos que expidan ou que se entenda o Concello ou as autoridades locais a instancia de parte e aprobación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por a expedición de documentos administrativos. Ten a palabra o señor secretario. Na comisión correspondente se dictamina co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención do Grupo Socialista e do Grupo Municipal do BNG a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación e refundición da ordenanza de taxa por documentos que expidan ou de que entendan o Concello ou as autoridades locais a instancia de parte que muda a súa denominación a ordenanza fiscal reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos nos términos que se adxunta ao final da proposta. Segundo, aprobar provisamente a ordenanza fiscal reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos nos termos que do texto que se adxunta ao final da proposta que baixo esta nova denominación inclúe as seguintes modificacións á ordenanza actualmente vigente. A revisión das tarifas coa definición de supostos de non suseición cos obxectivos principais de establecemento de beneficios fiscais para as persoas en situación de vulnerabilidade ou desemprego, a obtención gratuita dos certificados de empadronamento mediante tramitación electrónica automatizada a través da sede electrónica municipal e a minoración da cota de tramitación de expediente non incluído de outros apartados, resultado tamén a especificación das cotas para a obtención de copias auténticas dos expedientes de prórrogas de licencias municipais de obra e os dereitos de exame dos distintos grupos de clasificación. O texto estará a disposición na sede electrónica desta entidade e, por último, se exporá ao público anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de hitos municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar do seguinte da publicación do anuncio no boletín oficial da provincia, así como nun diario dos maior difusión da provincia dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Cuarto, considerar, no caso de que non se presenta reclamación ao seu expediente no prazo anteriormente indicado, que o acordo definitivo en base ao disposto no artigo 17.3 do texto regulador refundido a lei reguladora das facendas locais, entrando en vigor no momento de publicación no BOP. E quinto, facultar a alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Muchas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, neste caso, dicir que a nova taxa de expedición de documentos contempla algunha rebaixa nas tarifas. Como acaba de decir o señor secretario, o empadroamento pasa a ser gratuito, ademais podese facer telemáticamente, co cual facilita moito os veciños e veciñas, porque, como saben, é un documento bastante solicitado. Un pouco máis que dicir, porque a maior parte dos custes das tasas quedan exactamente igual co que estaban e, polo tanto, solicitamos a súa aprobación, nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Sí, o certificado de empadronamento está sendo moi solicitado e máis que vai a ser cando haya que justificar que eres de Sanxenxo para recibir ese precio de desconto con respecto aos de fora, non? Pois imos a votar a favor, entendemos que é unha mellora. Vale, gracias. Señor Otero, algo que decir? Nos igual. Lógico, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Nada máis, non, señora Deza? Moitas gracias. Pasamos á votación do punto número 16.
Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 17. Proposta da Alcaldía de derrogación da actual e aprobación da nova ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras, o chamado ICIO. Señor secretario. Bueno, en primer lugar vamos a ir a por el dictamen de la comisión correspondiente. Se dictaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, 7 abstencións do Partido Socialista e do Grupo Municipal do BNG. O acordo proposto é o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a derogación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras para dotar de maior seguridade xurídica a regulación municipal relativa a este imposto que sufriu numerosas modificacións dende a súa aprobación inicial en 1989 para adecuar a normativa en vigor e actualizar os módulos para o cálculo da base imponible. Segundo, aprobar inicialmente a nova ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre construcións, instalacións e obras nos termos que do texto que se asunta ao final desta proposta e que inclúe as seguintes modificacións sobre a ordenanza actualmente vigente. Artigo 3. Incorporación como exención a realización de calqueira construción, instalación ou obra que sexa dono Estado, as comunidades autónomas ou entidades locais que vaya a ser directamente destinada a estradas, ferrocarrís, portos, aeroportos, obras hidráulicas, saneamento de población e das súas aguas residuais. Artigo 5. Determinación dos custes excluídos da base imponible. E artigo 8. Revisión e incorporación de novas bonificacións potestativas consonte ao Real Decreto 2004 do 5 de marzo que aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. A favor das construcións, instalacións ou obras realizadas sobre edificacións existentes consistentes na incorporación de sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía solar referentes ás vivendas de protección oficial que favorecen as condicións de acceso e a habitabilidade dos discapacitadas ou que sexan necesarias para a instalación de puntos de recarga para vehículos eléctricos. Artigo 10. Incorporación deste artículo coa regulación da xestión por delegación. Anexo, modificación dos módulos para a obtención do orzamento e execución material de obras menores. Terceiro, expor ao público anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de ditos municipal durante o prazo de 30 días hábiles, así como nun diario dos de maior difusón da provincia a contar do día seguinte ou da publicación donde va dito anuncio no BOP, dentro do cal as persoas interesadas poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Así mesmo estará a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade. Finalmente, se presentou unha emenda que a continuación paso a ler. La presentou María Deza Martínez en calidad de vocera do Grupo Popular e indica o seguinte respecto a esta emenda de adición. Primeiro, se está falando do acordo, non o volvo a ler porque se habíamos indicado. Segundo, hai unha referencia a unha diligencia do interventor municipal do Concello que tampouco a vou a ler porque formaba parte do expediente. E, finalmente, o texto dispositivo da emenda é o seguinte. Inclúese neste suposto unha posible modificación baseada no interese social municipal aplicable ao suposto de construción de viviendas unifamiliares promovidas por persoas físicas que dispoñan de determinadas circunstancias susceptivas que deberán ser avaliadas singularmente en cada caso, como pode ser o nivel de renda, patrimonio, membros da unidade familiar, persoas menores de idade a seu cargo, persoas con discapacidade a seu cargo e outras análogas. O suposto obxectivo consiste na promoción dunha vivenda residencial ou sustitutiva dunha vivenda previa por a persoa física destinada a vivenda habitual, incluído o suposto de rehabilitación da actual e excluíndose as vivendas de segunda residencia. A apreciación de interese social e os requisitos susceptivos deberán ser apreciadas polo Pleno da Corporación singularmente previa solicitud do interesado e de acordo á memoria justificativa presentada. Moitas gracias, señora Deza. Sí, voume centrar neste último punto porque, se acaba de explicar o señor secretario os obxectivos principais da modificación da ordenanza do ICIO, co cual quero que quedou totalmente claro. Eu, como outro día non estuve na comisión,
de Asuntos Xerais cando falaron desta cuestión de oicio, e que debatiron sobre a cuestión en particular das bonificacións para vivendas unifamiliares, creo que foi a raíz da intervención do señor Leiro. Indicar que esta bonificación xa está contemplada na propia ordenanza, vale? É o punto 8.1, vale? Que fai referencia ao artigo 103.2, cando fala de que se establece unha bonificación do 50% a favor das construcións, instalacións e obras que sexan declaradas de interese ou utilidade pública municipal por concorrer circunstancias sociais, vale? E aquí é onde se incorpora, cando concorran circunstancias sociais, a vivenda unifamiliar cando concorran, en particular, circunstancias de renta, de situación familiar, de situación de persoas dependentes a cargo, de situación de nenos a cargo, bueno, diversas circunstancias que poidan concorrer e que o Pleno determine que efectivamente concorrendo esas circunstancias se pode otorgar esta bonificación do 50%. Na anterior ordenanza viña expresamente esa bonificación do 50% para unifamiliares, pero establecía un límite, un teito para a renda da unidade familiar, que despois das diversas actualizacións era de algo máis de 39.000 euros para toda a unidade familiar, ou igual que un patrimonio máximo de 360.000 euros para toda unidade familiar. Agora, o que pretendemos é, como nestes anos que se ven aplicando esta bonificación, comprobamos que era prácticamente residual a súa aplicación. De feito, dende o ano 2021 se deron 3 bonificacións neste senso. Consideramos que estaba demasiado limitada as condicións que tiña que ter unha persoa para poder ser beneficiaria desta bonificación do 50%, que se establecía no 50%. E, polo tanto, agora, a raíz despois tamén de solicitarlle ao señor interventor que fixera esa diligencia que despois emiteu, o cal lle agradezo, incorporamos expresamente, a través desta enmenda, este último parágrafo a ordenanza no punto 8.1, un parágrafo final que acaba de ler o señor secretario. Indicar que agora con isto o que pretendemos é que esta bonificación chegue a máis familias do noso concello, que non exista esa limitación dos 39.000 e pico euros para a unidade familiar e que poidan concorrer outras circunstancias e determinar aquí neste pleno se efectivamente se dá ese interés social. Por que digo isto? Pois poño un exemplo. Imagínense vostedes que hai unha unidade familiar que entre os dous teñen 60.000 euros de renta, pero que teñen 7 fillos. Por exemplo, que se pode dar a casuística de que o mellor teña máis necesidade eles desa bonificación dunha persoa que teña na unidade familiar 40.000 euros, pero que teña un único fillo. Ou que sexa unha persona que teña ao seu cargo varios dependentes e que a unidade familiar teña unha renta superior, pero que pois necesitan por cuestións de, como acaba de dicir o señor secretario, que se incorpora a rehabilitación tamén da vivenda, que necesita facer obras de acondicionamento para poder acondicionalo por temas de accesibilidade ou cuestións deste tipo. Consideramos que desta maneira apertúrase un pouco esta bonificación. Neste senso, nos incorporámoslo neste artigo 8.1, pero como vexo que no seu momento hubo un debate relativo a esta cuestión, para máis claridade incorporamos este último parágrafo neste punto a través de enmenda. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Hai que votar isto, non? Despois del debate. No, pero dos veces hai que votar. Despois, al final, xa se debate se incorpora a enmienda. Vale, moi ben, señor Leiro. Sí, efectivamente, na comisión solicitamos esta outra bonificación para vivendas unifamiliares de autopromoción. Efectivamente, entrou o debate do nivel de renda. Alegamos moito de que se inclúa esta emenda á regulación. Despois, quitando isto, tiñamos unha cousiña máis que no tema das bonificacións empregase unha linguaxe non inclusiva, falando de discapacitados, discapacitadas, cando o termo que debería empregarse é persoas con discapacidade. Simplemente iso é preguntarnos se o porcentaxe de bonificación para a vivenda protexida oficial non podería, que é un 50%,
Chócanos un pouco co 90% para vivendas con puntos de recarga de vehículos, por exemplo, que é un 90%. Pensamos que debería, aquí, a falta de vivenda de protección oficial aquí en Sanxenxo, pois, é necesaria e debería incrementarse esta bonificación para a vivenda de protección oficial. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero. Efectivamente, agradecemos a emenda e a diligencia do señor interventor, como falamos o outro día na comisión. Ben, estamos totalmente de acordo. Moitas gracias. Mas, Se vota primeiro la enmienda. primeiro votamos a enmienda e depois votamos a tal, vale? Porque senón non se podía votar a segunda parte. Veña, vamos a votar a enmienda. A enmienda do... Con esa apreciación, Sí, pero estamos dijo el votando. señor de lenguaje inclusivo. Sí. Cuidado que estamos con votación que vai parar xa, faltan 3 segundos. Falta aí un... Ao final, pan, non veo... Sí? Y ahora Vale. el dictamen con la enmienda incorporada. E agora o dictamen coa emenda incorporada. Entonces, un segundo. Decía o señor interventor, se queda recollido o tema do... Esa corrección Esa lingüística. corrección ya se hace lingüística, en sí, xa se queda recogida. Moi ben, gracias. Entón, pasamos á votación definitiva do punto número 17. Bien, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 18. Proposta da Presidencia de aprobación do acordo de establecemento de regulación do prezo público pola prestación do programa de Sanxenxo Concilia. Ten a palabra o señor secretario. Na comisión correspondente, e respecto a ese asunto, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista Obrero Español e do Grupo Municipal do BNB, se determinou formalmente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o acordo de establecemento e regulación do prezo público pola prestación de actividades culturais e educativas nos termos do texto que se adxunta ao final desta proposta. Segundo, expor ao público anterior ao acordo mediante anuncio no tablero de anuncios municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar dende o día seguinte da súa publicación. Así mesmo, está a disposición das persoas interesadas na sede electrónica desta entidade. Terceiro, facultar a alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, pois, co programa Concilia recuperamos un servicio que o COVID obrigou a suspender por razóns de seguridade sanitaria e que se substituiu polas ludotecas que se facían de forma itinerante en espazos máis abertos e seguros. O programa Concilia ofrece 45 prazas por quincena. Na preparación e o diseño deste programa activos en conta a ampla oferta que hai no Concello de Sanxenxo nestes programas de conciliación. Creemos que un prezo moi razoable para os veciños e que ademais contempla unha bonificación do 100% para as familias en situación de vulnerabilidade ou a familias de acollida con nenos tutelados. Decir que a miña compañeira Nati Parada reunirse con todas as AMPAs fai máis de 2 meses para informarlles de que este verán o Concello de Sanxenxo organizaría novamente este servicio de conciliación. Ademais, temos que dicir que agradecemos tamén a implicación das AMPAs que desde fai uns anos, debido ao tema de proximidade para os seus nenos, fan programas de conciliación nos propios centros da súa vila. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí. Bueno, imos ao tema. Nós non entendemos como é que o gran xestor Telmo Martín, este que con décadas de experiencia en política, que presume de conseguir cartos de todas as administracións, independientemente da cor que teñan, pois saca aquí non un plan Concilia, non un programa Concilia, sino unha ludoteca cunha cantidade vergoñenta de 45 prazas para nenos e nenas, cobrando unha tasa, mentres aquí ao lado, en Pollo, Ángel Moldes consigue unha subvención da Xunta para ofrecer un servicio de conciliación, este sí, porque abre ás 7:30 da mañán,
permite aos pais e nais conciliar para 620 nenos, un servicio gratuito, eso, que abre ás 7:30 da mañán. 45 prazas para a capital turística de Galiza, donde se incrementa... 620 nenos, que non entendí ben. 620 nenos e nenas, sí, en total. É o que oferta o Concello de Poio. É gratuito. É gratuito? É gratuito. Si, grazas a unha subvención que conseguiron da Xunta. Eu non sei como non conseguiron vostedes esa subvención. A nós parecenos que 45 prazas é unha vergonza, e despois que o horario non soluciona o problema de ninguén. A que hora terminamos de Pollo? 7:30 hasta que hora? 7:30 ata as 3. Ata as 3 da tarde. Aquí o servicio que tedes é de 9 a 2. Vale. O que se publicou é que era de 9 a 2, que nos parece algo que non lle soluciona o problema de conciliación a ninguén. Vale. Bueno, pues entonces deixo aquí. Perdón, pero estaba dicindo unha cousa que non entendo que vou mirar eso en profundidade como se pode conciliar 620 nenos. Son as ofertadas, as plazas ofertadas. No, sí, bueno, vou a mirar eu como son esos que se concilian 620 nenos. Vamos a ver como conciliamos. Porque Pollo non creou ningunha gardería municipal, temos dúas. Eu non quero que o concilio sea unha gardería máis. É que hai moito que falar deste tema de concilio. Vale. De acordo? A ver, venga, señor Otero. No, que máis falta ten un lío aquí con un punto, unha moción terrible. Un tema económico de 40 millones de euros. A ver. Sí, ahora me Perdón, debo. señor Otero. Bueno, vale. Efectivamente, nos parecen pocas 45 plazas, pero bueno, o único que tamén estamos de acordo en a diferencia que sean empadronados ou non, pero nos gustaría que tuveran preferencia os empadronados no Concello. A pregunta esa final que non lle escoite, perdone. No, perdón, é que isto está, non, pero... Vale, que nos solicitamos que teñan preferencia nestas poucas plazas os empadronados neste Concello. Perfecto, moi ben, moitas gracias. Señora Deza. Sí. Señor Otero, programa de baremación, programa de baremos, igual que para as garderías. Se empadronan uns puntos, se os dous pais traballan uns puntos, se só traballa un pai un punto, se monoparental outro punto, dependendo de sistema de baremos. Importante agora de o que acaba de dicir. Respecto ao tema de número de plazas, mire, é que Pollo fai unha pequena trampa. Nós tamén temos 180 prazas, non 45, durante todo o verán. Pollo multiplica, sí, claro, multiplica porque, mire, eu teño aquí o programa de conciliación de Pollo. Teño aquí. Entonces, eles multiplican. Entonces, claro, eu tamén podo dicir que nos ofertamos 180 plazas, non 45. Se fago a mesma regra de 3 que fai o Concello de Pollo. Mire, nós tamén somos beneficiarios da subvención que vostede acaba de dicir. Nós somos beneficiarios, o que pasa que nós imputamos esa subvención para todo o ano. Imputamos a subvención no plan de ludotecas, imputamos a subvención no plan Concilia. Porque nós apostamos pola conciliación os 12 meses do ano, non só o mes de xullo e o mes de agosto. O Concello de Sanxenxo pon en marcha un programa de conciliación de 8 a 3, non de 9 a 2. Ese programa de conciliación de 8 a 3 contempla tamén o servicio de fiambreira, que se chama, é dicir, que os nenos poidan levar a comida e que coman no lugar do plan Concilia. Dicir que ningún neno, por lei, pode estar máis de 8 horas nunha ludoteca ou nun colexio. Entonces, de 7:30 a 3 non creo que poida estar ningún rapaz, porque entonces estaré incumplindo a lei o Concello de Pollo. Digo eu, non o sei, pode ser que non, que o mellor os nenos uns vayan a 7:30 e se vayan a 1 e outros vayan ás 9 e se marchen ás 3. Non obstante, mire, quero dicir, o Concello de Sanxenxo ten, por sorte, unha oferta moi ampla en materia de conciliación, porque non só fai o programa Concilia o Concello. Por certo, aquí teño que dicir unha cousa, vostedes os do BNG, casualidade, no Concello de Pontevedra non hai plan Concilia. Non, mire, é que vostede fai o exemplo con Pollo, entonces eu fago o exemplo con Pontevedra. A equiparación creo que é totalmente xusta.
Dito isto, mire, aquí non solamente fai o plan concilia o Concello, tamén fan planes concilia as AMPAs por motivos de proximidade e tamén os clubes deportivos por motivos de proximidade tamén. O cal quere dicir que o Concello de Sanxenxo non solamente ten as 180 plazas que oferta o Concello de Sanxenxo, senón que ten outras moitas máis plazas que están ofertadas en outros campus, sexan deportivos ou sexan culturais ou educativos. Eu, de verdade, quero dicir que o Concello de Sanxenxo sempre apostou por isto. Vostede outro día saleu na prensa a modo de pavo real dicindo que a señora Fernández Agraso parecía que fora ela a que inventara o pai fillo nai. Mire, teño que darlle un dato. O pai fillo nai implementouse neste Concello no ano 2004, sendo alcalde o señor Termo Martín e sendo concelleira de Servicios Sociais Catalina González Bea. Polo cual, ustedes non inventaron a conciliación. Teño que dicir que, ademais, que o pai fillo nai sempre foi un servicio dado por unha empresa privada, é dicir, o Concello tiña o pai fillo nai, pero era un servicio que estaba externalizado. Neste plan Concilia, o Concello xestiona directamente con 5 monitoras o plan de conciliación cun custe que casi o dobre do que valía o pai fillo nai no seu momento porque estaba externalizado e facíase cun contrato menor. A verdade é que o Concello sempre aposta pola conciliación. Neste Concello hai 2 garderías municipais, por certo, en Pontevedra non hai ni unha. Hai unha de Galiña Azul que non lle pagan ningún peso á Xunta de Galicia. Por certo, teñen unha débeda coa Xunta de Galicia pola Galiña Azul de Pontevedra. O certo é que nos sempre apostamos pola conciliación, vese nas nosas actividades culturais e educativas que acabamos de mencionar anteriormente, vese nas nosas garderías, nas nosas escolas infantís, e vese nos nosos plans de conciliación. Por lo tanto, non creo que vostede teña en absoluto ninguna razón no que acabe de dicir. Mire, o que o plan de conciliación de Pollo é gratuito, aquí hai unha cuestión importante. Nós somos beneficiarios da subvención, o igual que Pollo e o igual que outros concellos. Por certo, o único que dá o plan de conciliación gratuito é o Concello de Pollo. Os outros concellos que son tamén beneficiarios da subvención e o aplican ao plan Concilia tamén cobran. Véxase, por exemplo, o exemplo de Meaño, que tamén é beneficiario desa subvención e tamén puxo en marcha un plan de conciliación e tamén o cobra. Por que o cobran os concellos? Porque eses cartos que eles lle cobran que nós, os concellos, lle compramos os usuarios, temos que devolverlos á Xunta de Galicia. O Concello de Pollo fai outra cousa distinta, colla a subvención, é totalmente gratuita e punto pelota. Quero dicir que eles realmente non utilizan ningún euro nese plan de conciliación, o contrario que o resto dos concellos que sí cobramos o resto dos usuarios porque tendríamos que devolverlle esa cantidade á Xunta. Nada máis. Moitas gracias, señora Díaz, señor Leiro. Bueno, pois, se é así, como din, se o plan de conciliación empeza ás 9, termina ás 3, eso sí que ás 8 termina ás 3, entón sí que ese sí sería un plan de conciliación, sí que sería un programa de conciliación, o que tiñamos entendido, o que víamos publicado, que comezaba ás 9, algo que non encaixaría coa actividade laboral de ninguén, o único que sería un sitio para aparcar nenos. Se é así, pois estamos de acordo e imos a votar a favor. Moitas gracias. Algo que dicir? Nada. Moi ben, pois entonces nada máis pasamos á votación. Veña, pois pasamos á votación do punto 18. Aí va, listo. Isto é o botella. Isto está cerrada, seguro. Queda aprobado o punto 18 e último da parte dispositiva por unanimidade. E agora pasamos á actividade de control do Pleno. Posta en coñecemento da Corporación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión celebrada o 10 de maio de 2024 de concesión de subvención para financiamento de investimento, humanización e acceso á praza
Travesía Areal Porto Novo, Plan máis Provincia 2024, liña 1, investimentos. Punto número 20, posta en coñecemento da corporación do acordo adoptado pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión celebrada o 3 de maio de 2024 de concesión de subvención para financiamento do investimento e humanización do camiño do Castro en Dorrón, Plan máis Provincia 2024, liña 1, investimentos. E punto número 21, posta en coñecemento da Corporación das resolucións da Alcaldía ditadas dende o 16 de marzo ata o 30 de abril de 2024. E agora vamos ás mocións. A primeira moción que teño aquí é do Partido Socialista que presenta por iso instar o novo Goberno de Protección de Pontevedra a realización do proxecto da mellora da seguridade viaria da estrada provincial EP 9208, tramo no cuartel. Igrexa no haya. Tramo... No, é primeira. Sí, o sea, se presentaron o mismo escrito las tres, non distintos. É igual, isto non ten importa. Son do PSOE as tres primeiras. Vale así, señor Otero. Pois veña, defenda usted a urxencia da moción. Que non vai defender? Sí, señor Viñas. Ten a palabra cando queira, señor Viñas. É para defender a urxencia de Estado, non é así? No, tiene que lerla. Ten que lerla despois. Pois me leo dúas veces outra vez, non salimos maña, vale. Ten que lerla. Usted cando queira, a palabra. O señor, vale, igual, non me chame, señor, que non hai problema ningún. Vamos a falarlle desta moción que presenta o Grupo Municipal Socialista para instar ao novo Goberno da Diputación de Pontevedra a realización do proxecto de mellora da seguridade viaria da estrada provincial EP 9208, tramo cuartel Igrexa no Haya. De acordo ao amparo do previsto no Regulamento da Organización e Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, o Grupo Municipal Socialista desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. A recente reforma da estrada provincial EP 9212 do tramo Igrexa-Telleiro a Lanzada permiteu unha mellora da seguridade viaria coa creación dun tramo de 1,2 km de senda peonil de 3 metros de ancho, no marxen dereito da estrada e paralela ao seu trazado en plataforma única. Foi realizada polo Plan Concellos do anterior Goberno da Diputación de Pontevedra, presidida por Carmela Silva, co acordo e colaboración do actual Goberno de Sanxenxo. É xa un feito para os veciños de Noalla e para todos os que circulan por ela, porque agora esta zona é moito máis humana e deixa de ser unha infraestrutura de paso para os vehículos, representa como se debe facer un proxecto pensado nas persoas, dando unha prioridade peonil e mellorando ao mesmo tempo a contorna do Pazo de Quintanas. Dito isto, queremos recordarlle que o anterior Goberno da Diputación de Pontevedra deixou comprometida a segunda fase de mellora da seguridade viaria no tramo cuartel Igrexa, un trato similar e sabendo que tamén é moi demandada polos veciños de Noalla ao longo dos anos. É nosa responsabilidade estar ao novo Goberno da Diputación de Pontevedra e cumprir cos compromisos adquiridos, aínda que sexan da anterior Goberno. Deben de ser apoialos ou ser melloras necesarias de seguridade viaria. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Sanxenxo presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte moción, instando ao Goberno da Diputación de Pontevedra. Instar ao novo Goberno da Diputación de Pontevedra a elaborar un anteproxecto para actuar canto antes nesta estrada provincial EP 9208 no tramo dende o cuartel hasta a Igrexa, cunha mellora da seguridade viaria, cun tratamento similar ao realizado no tramo Igrexa-Telleiro a Lanzada. Moi ben, moitas gracias. Cal é a urxencia, por favor? A urxencia, perfectamente ben, señor alcalde, sabe usted ben cal é. Isto é unha demanda que usted e máis eu xa temos falado moito dela. Isto, lógicamente, estaba, según as noticias, cando eu fun á Diputación, hoxe, ou ayer, ou mañán, usted estaría inaugurando esa segunda fase, tal como a min se me dixo, porque esa obra era para empezar en outubro do ano pasado, está rematada en estas fechas, pode ser a semana pasada, esta ou a que ven. E, digamos, pois non se fixo. Non se fixo, está aí, cando había
de alguna maneira, xa un proxecto feito, cunha empresa que tiña esa concesión, unha cantidad que xa estaba programada, e, bueno, hubo cambio que hubo na Diputación. Bueno, a urxencia non é eso, porque está metendo usted a urxencia... A urxencia é que os veciños levan demandando correctamente, levan unha... Vamos a votar a demanda. urxencia, entonces, da moción, e listo, porque, se non montamos... Vamos, entonces, a proceder á votación da moción. Da urxencia, perdón. Bueno, eu quero dicir aquí, bueno, xa está, ainda non está en marcha, vale? Eu quero dicir aquí que todas as mocións que se presentan en tempo e forma, como foi o caso, nós, do grupo de goberno, vamos a aprobalas sempre, de acordo? Vamos a votar a favor. Porque as presentaron en tempo e forma, quede claro, solamente se aprobarán aquelas mocións que se presenten fora de, o sea, antes do pleno que sea, porque consideramos todos que é urxente un tema de verdade. Este caso, se viñera mal presentada, pois non votaríamos a urxencia, para deixalo así aí. Entonces, agora, a favor. Foi presentada Ben. en tempo, porque ademais marchaba de clase. Sí, aí o señor Otero, que traballa duro aí. Espera que... Está xa, sí, queda aprobada por unanimidade. Entón, quere defender agora a moción? O que estaba explicando un pouco, non? Vale, pois entón doi a palabra ao señor Leiro, non lle importa xa, pois xa usted... Sí, hombre. Veña, pois doi a palabra ao señor Leiro. Dende o Grupo Municipal do BNG estamos e estaremos sempre a favor de mellorar a seguridade vial neste e moitos outros tramos que hai no rural do Concello. Moi ben, pois moitas gracias, señor Leiro. Por nós, desde o Grupo de Goberno, que temos que dicir é que se usted lle hubiera preguntado aos 8 diputados que ten o PSOE na Diputación, terei información máis exacta que poido ter eu. Por lo tanto, é un tema que se está traballando, estou de acordo, este máis con moción sería unha pregunta. Nada máis que dicir. Quere dicir usted algo máis? Bueno, iso, lógicamente, non é así. Non é así, porque os 8 diputados do PSOE sabe que hai un... Non me diga, isto ten un atraso. Eu aí, en ese aspecto, digamos, usted é o alcalde de Sanxenxo. Non me veña cos 8 diputados que poida ter o PSOE na Diputación ou onde os teña. Usted é o alcalde de Sanxenxo. E aquí hai un atraso, lógicamente, que hai que solucionar. Eu díxenlle dúas cousas, que se usted quixera información a moito interés, ten 8 diputados do PSOE na Diputación, e teñen a información mellor incluso que a nosa, porque están ali traballando duro na Diputación. Punto número 1. Segundo punto, esta é unha obra que habrá que realizar no seu momento, pero un mandato municipal ten 4 anos, estamos no primeiro ano, e nós estamos moi tranquilos porque aí se vai actuar ben actuado. E a Diputación ten moi avanzado ese tema, non teño nada máis que dicir. Por iso dicía que é máis unha pregunta que unha moción, porque estamos todos de acordo. Quen cree usted que estuvo medindo ali? Aquela señora, este señor, que os técnicos municipales e os técnicos da Diputación, pero non vou entrar máis neso, de acordo? Entonces, vamos á votación, parecelle ben? Vamos á votación. Votación da moción... Ou quer dicir usted algo, señor Leiro? Nada máis que dicir. Vamos á votación da moción. Veña. Votos a favor e en contra. Falta aí alguén por votar. Queda rechazada con 9 votos en contra e 7 a favor. Moitas gracias. Pasamos á seguinte moción. Tamén a do Partido Socialista, que é referente... Perdón. Sí. Bueno. Sí, a ver, señor... o señor Viñas. Señor Viñas, ten usted a palabra para defender a urxencia da moción sobre a humanización do núcleo urbano da Revolta. Bien. Pois volvemos á mesma. Na pasada campaña electoral, o actual grupo de goberno se comprometeu unha vez máis a unha mellora do núcleo urbano da Revolta, unha zona que presenta un estado de deterioración importante debido ao abandono por parte da Xunta de Galicia. Temos que recordarlles que a PO 550 é unha peza fundamental da mobilidade da zona, sendo unha estrada da rede primaria básica da Xunta de Galicia que vai de Cambados a Lanzada, no norte do Concello de Sanxenxo. Hai máis de 22 anos que se fixeron as obras das beirarrúas da Revolta, unhas beirarrúas que en zonas ocupan máis a farola que a propia beirarrúa, obrigando os peóns con cadeiras de bebé a ir polo viario de circulación dos coches. Estas beirarrúas teñen uns bordes de pedra afiados que ocasionaron e ocasionan máis dunha rotura de neumáticos nos coches. Ao mesmo tempo, para gañar espazo, para os peóns ocupáronse zonas de aparcamentos con beirarrúas nesta mellora que nos demandan os veciños fagan algo similar ao que fixeron no centro de Vilalonga.
porque os escasos aparcamentos que existen non teñen o ancho suficiente. E moitas veces os autocares que aparcan sobresaen o carril de circulación. Isto é un risco para as persoas que baixan dos autocares e para os coches que circulan. Por outra parte, as beirarrúas e as obras realizadas polos promotores nas cesións obrigatorias foren feitas de maneira inapropiada. Por iso, hoxe temos que estar a facer apaños, porque as baldosas afunden, rompen e se soltan. E sobre as prazas de aparcamento xa nos adiantamos á súa resposta. Ao longo dos anos vostedes tiveron tempo de buscar alternativas de aparcamento para os centros de visitantes que veñen na época do verán. Pedímoslle que teña en conta e busque un espazo para aparcamento na zona da Revolta. Miren, vostedes, o tramo do núcleo urbano da Revolta representa unha das entradas do noso concello e, polo tanto, a súa imaxe represéntanos. Ao longo do núcleo urbano da Revolta temos restos de sinalización antiga, restos de caixas de control de semáforos, faróis con diferentes luz, postes de luz ao teléfono no medio das beirarrúas, valos de obra con rocha, de rotura, colectores de lixos antigos que no inverno cos temporais invaden a estrada, sinalización a soleta e moitas cousas máis que poderíamos seguir indicando, pero con isto nos chega para que entendamos todos que se necesita unha mellora urxente deste núcleo urbano. Por todo iso, instamos ao novo Goberno da Xunta de Galicia a mellora e humanización do núcleo urbano da Revolta. Terminou. Agora ten que xustificar a urxencia. Eu rogo yo a usted que a primeira moción estaba ben escrita. Mire, estaba ben perfecta, pero esta estaba dicindo ao secretario porque eu fixo a usted ou fixo o señor Otero. Bueno, xa que eu fixo o señor Otero. Hai que ter mínimas formas. Está ben presentada en tempo e na forma está regular. Pero, bueno, explique a urxencia. Pois, digamos, aquí lle pedimos, os veciños da Revolta siguen considerando unha demanda histórica tamén para eles, que é a calle principal Fonte de Ons, donde piden algo similar ao que a Corporación fixo en Villalonga, algo similar, parecido, porque se Villalonga fixose unha obra bonita e moi importante, sin duda, para toda a cantidad de xente que é xente da plaza de San Pedro de Villalonga, pois a cantidad de turismo e de establecimientos hoteleros e de todo é moi superior a Villalonga, que ten o casco urbano de Fonte de Ons. E ali hai centos de miles de personas no Brán, porque nos sistemas hoteleros, para hoteles, apartamentos turísticos, a Revolta necesita unha reforma, sin duda, urgente, de que haxa unha reducción. Vale, vamos a votar para xa está. Vamos a votar a urxencia, entonces. Veña, vamos a votar a urxencia. Aí está. Queda aprobada a urxencia por unanimidade e agora defenda usted a moción, un pouco na línea de... Pois na línea do que lle estaba dicindo perfectamente é eso, unha mellora dese núcleo urbano de un trato similar ao que lle estaba dicindo de facer ese mellorable mellor que no centro de Villalonga, donde as aceras, digamos, un autobús poida subir a esa acera para baixar cando se ve un hotel, senón ten que estar no medio da carretera, digamos, en 3 minutos se poida facer que baixen as persoas para ir aos 4 ou 5 hoteles que ten a Revolta, donde veña unha ambulancia, se hai un calquera que está nun hotel ou nun parahotel daqueles, e lle pega, veña unha ambulancia, poida subirse para recollelo, quer decir, esa disminución de uns pasos de cebra... Hai que facer unha actuación. Hai que facer unha actuación perfectamente nese pueblo. Moi ben, señor Leiro. Pois sí, estamos de acordo en que sería necesaria facer unha actuación aí, inda que non é... Bueno, esta sí que é unha competencia do Concello, habría que darlle tamén unha volta ao parque infantil da Liga da Revolta, que está un pouco abandonado. Moi ben. Non quero engadir máis, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Nós temos que dicirlle que os veciños da Revolta, porque o viron, son conocedores de que estuveron os técnicos fai mes e medio, 2 meses, non? Estarían por ali medindo, facendo topografía, todo tal. É unha obra que se vai a cometer, pero non é, as cousas non son de hoxe para mañán. E, por outro lado, dicirlle que, a parte descubreuse ali, vamos, tentamos
un problema bastante complicado no saneamento e no abastecemento de auga. Como temos o ciclo da auga, o que vamos a facer é unha actuación conxunta con a Xunta de Galicia, porque hai parte que lle corresponde facer á concesionaria, entón non é así unha cousa tan tal. Pero, bueno, está ben, se usted hubiera preguntado e tal, pois non hubiera dedicado moito tempo a unha moción que máis ben é unha pregunta, como está, o que lle estou dicindo é verdad, o sea, non é unha cousa tal, de acordo, señor Viñas, estamos todos na mesma línea, nós igual que usted, o que pasa é que vamos a rechazar a moción, porque non vamos a emitir unha moción que xa estamos traballando nos fai tempo nela. Quer dicir algo máis usted? No, pues nada, pois vamos entón á votación. Moitísimas gracias. Simplemente para qué. Vamos á votación. Ben. Queda rechazado. Pero bueno, Ao final quejou, señor. votou o Marcos. Bueno, a ver, espera. Efectivamente, hai que volver a repetirlo. No, vamos a ver, aquí non se necesita a mayoría absoluta. No, por eso. Se necesita en outros cuadros, en este caso no, hai mayoría, sería mayoría simple para que se aprobara, no obtuvo la mayoría simple, por lo tanto no se puede aprobar. Perdón, por favor. Claro, tendría en todo caso que volver a repetirse la votación para ver el resultado final y ahí sí que decidirá el voto de calidad del alcalde. Ahora repetimos la votación. Correcto. Y si Marco no se equivoca, ya no hay que decidir el alcalde nada. Perfecto. Bueno, vamos a repetir la votación. Venga, votación. A ver, Marquinhos. A ti estás moi pegado a Tamar, De estar en ese lado, Queda rechazada con 9 noes e 7 síes. Moitas gracias. Pasamos á terceira moción do PSOE, a última do PSOE. Depois hai dúas máis, unha do BNG e outra do Partido Popular. Ten a palabra o señor Viñas tamén, o señor Viñas. Veña, lea a moción primeiro. Pois a moción que presenta o Grupo Municipal Socialista, exposición de motivos, para adelantarme. Case 3 décadas pasaron desde que polo ano 90 se procedeu á instalación dun pantalán na Arnosa, moi demandado polos mariñeiros e veciños de Vilalonga, e que fora solicitado pola Comisión para o Desenvolvemento Sociocultural de Vilalonga Codexevi. Despois de facer esta actuación, o estado de abandono da infraestructura faise evidente, pero a maior preocupación dos usuarios é descoñecer a que institución acudir para solicitar o arrancho do pantalán e o dragado da lámina da auga. Según a información que temos, parece ser que nin o Concello de Sanxenxo, nin Porto de Galicia, asumen a titularidade da instalación e nos comentan que dende a administración local son sempre tallantes ao asegurar que os amarres non pertencen á institución municipal. Por outra parte, o Departamento dependente da Xunta de Galicia insiste en que tampouco ten competencia nesta lámina de auga. Sen embargo, no ano 2009, a antigua conselleira de Pesca parece ser que procedeu a realizar algunhas melloras a petición dos mariñeiros. Acometeu a instalación dunha porta de aceiro para por fin aos roubos que se producían nas embarcacións. Ademais, arrancháronse os flotadores rotos e elevouse a plataforma, xa que a altura do lodo provocou que algunhas zonas da plataforma estivesen afundidas. E tamén parece ser que no ano 2008 o Concello de Sanxenxo deu visto e pracé a un proxecto para efectuar un dragado solicitado pola Cofraría de Pescadores de San Martiño do Grove, que nunca se chegou a materializar nin realizar unha limpeza do fondo mariño. Mentres non se proceda ás reparacións necesarias no pantalán e se faga o dragado, os mariñeiros se ven obrigados a esquivar os buracos que proliferan na superficie de madeira do pantalán e teñen que estar moi pendentes das mareas para poder evitar que a baixa mar os deixe atrapados. Porque cando baixa a marea, as embarcacións non se poden mover porque quedan paradas. Este pantalán chegou a ser utilizado por moitas embarcacións. Na actualidade cada vez son menos, pero non nos podemos dar de costas a quen se está xogando a vida no mar, facendo un traballo que precisa hoxe da nosa colaboración, para que polo menos teñan unhas instalacións dignas e seguras que lle axuden na súa labor. Nestas condicións non poden traballar e tampouco poden chegar a fin de mes. Hai moitas familias que viven disto, non só na parroquia de Vilalonga, senón tamén nos arredores.
teña en conta que as inclemencias meteorolóxicas ocasionadas polos temporais prexudican aínda máis as deterioradas instalacións. A choiva e o vento e a forte ondada deixaron e deixan a súa pegada no Pantalán e un feito de que ningunha administración asuma titularidade da instalación provoca, entre outras cousas, que a súa deterioración se acelere cada inverno. Algúns dos mariñeiros que amarran ali as súas embarcacións mostran a súa preocupación pola posibilidade de que se produzca algún accidente, posto que o acceso está moi desnivelado, ademais a inclinación aínda é maior cando sopra o vento e unha situación bastante perigosa. Poñamos fin a este agravio dunha vez por todas. E por iso o Grupo Municipal presenta esta moción para instar ao novo Goberno da Xunta de Galicia unha solución definitiva para a reparación do Pantalán da Arnosa e o dragado da lámina de auga. Moitas gracias, señor Viñas. Justifica a urxencia. Pois que o estado en que se encontra. Eu estuve mirando ali cos mariñeiros cando fun consultado, me chamaron ali as persoas, creo que son neste momento 13 embarcacións, 13 mariñeiros, que parte da súa vida é ir ao Chopo, ir a Lura, ir a Xiva, ir aos Camaróns, ir a unha serie de artes que a mí, cando están no plato, me encantan, depois de pescalos eles, claro. Imagino que a todos, está o seu traballo perfectamente e non poden. Iso está un peligro feito. Auténticamente, iso é unha locura. Ustedes ten as fotos aí, eu fun por el, desde a entrada, e iso está podre, completamente derruído. Vamos a votar a urxencia, por favor. Que votou? É votar unha urxencia? Votín? Sí, no, vota favorable. Perdón, pero é igual, neste caso aí tal, é urxencia. Sí. É urxencia. Bueno, a ver, queda aprobada por maioría absoluta. A ver, diga. Algo máis, quere? Sí, claro, decirle que faga, aquí algunha administración ten que facer algo. Algúnha administración ten que facer algo, porque iso é un peligro real. Non soamente para os mariñeiros, que é a súa vida, incluso calquera neno, calquera persona que vai sacar as fotos, presumimos de que temos a contorna maravillosa dos páxaros. Iso é un crimen. Como pase algo... Non falen moito que do mes pertence, tranquilo. Eu non estou tranquilo. Eu explicareu tranquilo porque está falando, está nos vendo, teña cuidado. Mire, señor Leiro, quere dicir algo usted? Siga usted. Cuidado co que van a dicir. Bueno, este asunto é un tema histórico, un tema destes curioso do Concello, non? No ano 2008, nós no BNG levamos isto ao Parlamento de Galicia, preguntamos, foi Dioito Lobeira o que le preguntou ali no Parlamento por este Pantalán, tamén preguntamos en Costas, no Estado, e tanto nun como no outro dixeronnos que ese Pantalán que non existía. Para un segundo. Non, que moi ben iso que acabo de decir. A ver, que é o que me dixo a mí outro día que dicía eso non existe. Mire, que non existe. Claro, pero eu dixen o mismo que dixo usted, señor Leiro, aos meus compañeiros. Pero dixen nun tono que é verdad. Sí que existe, pero non existe oficialmente. Oficialmente, estamos de acordo. Para que tal, de acordo? Dixo o señor do BNG, non dixo Telo Martín. Ben, siga usted. Bueno, non existe... Siga usted. Non existe... Siga usted. Non existe, igual que Codesevi tampouco existe. Tampouco existe Codesevi. Sí. Non só iso, a resposta que deron dende o Parlamento é que este Pantalán tópase no complexo Onso Grove, que está protegido pola rede Natura e, polo tanto, non se pode facer nin dragado, nin drenaxe, nin racheo. E non, como decían os compañeiros do PSOE, dicían que parece ser que no 2008, non é que parece ser, efectivamente, no 2008 o Concello deu visto de prace para efectuar un dragado e tampouco parece ser, ao final non se fixo nada. De feito, foi o presidente da Asociación de Veciños, Amancio Torres, que é o pai do concelleiro de Iago Torres, o que asegurou, verificou que efectivamente non se fixera actuación ninguna. Non quero engadir nada máis. Moi ben, moitas gracias. Vou explicar aquí así un pouco o tema, que é un tema delicado, porque explicou no ben o portavoz do BNG. Vamos a ver, señor Viñas, hai cousas que non se entendo, pero bueno,
Non vou entrar da, mire, este pantalán que sí existe ali físicamente, que se ve ali, sí, pero vou explicar. Hubo varias reunións de varios concelleros, neste caso últimamente ya, antes con Paz Lago, con María Deza, comigo, de falar cos mariñeiros. E ao final chegamos, pero previo a falar con Costas do Estado, con Portos de Galicia, todos no cote, porque quen ten as competencias que é un tal, ao mellor aparece Costa mañá manda retirar dali o pantalán. Me explico? Usted quere que lle retiren un pantalán como os todos mariñeiros ou que se solucione o tema? Que se solucione. Bueno, pois voulle dicir solamente hai... Sí, pero voulle explicar... pero voulle explicar para que quede claro e non dicir cada unha cousa, porque é un tema que todos que estamos aquí queremos que se solucione. Mire, a única solución que hai, en principio, vamos, que me dixo tanto Costas do Estado como Portos de Galicia é que a Cofraría de San Martiño do Gorbe faga unha petición de concesión desa lámina de agua que necesiten para o pantalán. Se tramita a concesión, lle dan a concesión á Cofraría de Pescadores, a todos agora, legalmente tal, e o Concello axudará no que temos todos de acordo, olla, arreglar aquí, botar unha man, o que sea, para os nosos pescadores de Vilalonga, porque, non sei se afortunado ou desgraciadamente, os pescadores desa zona están na Cofraría do Grove. Este señor falou coa Cofraría do Grove, falou para presionar tal, falou cos mariñeiros. Como vemos que eso non avanza, fixémoslle unha segunda proposta aos mariñeiros, que se constituyan eles nun ente legal que Costas poida autorizar unha concesión de lámina de agua. Entonces dice, no, fai no Concello. O Concello non pode pedir unha petición de lámina para un tema de pesca. Vale, se fora un porto deportivo, que ali non se faría, pero entonces sí, pero non para un tema de pesca, vale? Entonces, mentes os mariñeiros non se constituyan nun ente, que eu non sei como, e que lle podemos axudar todos, ou a Cofraría do Grove non hai nada que facer, vale? Eso é o que eu quero, se alguén ten outra solución, que mo diga, pero eu falei con todo o mundo que había que falar. Claro, pero que o quiten, pero, oye, que o quiten, a ver, eles... Pois de convencer os mariñeiros, que fagan un ente... Non vale unha asociación tal, porque tal como está eso, no. Porque, ojo, non vale unha asociación normal porque é con ánimo de lucro, porque pescan para ganar cartos, é o seu medio de vida. É que pertenecen eles, non, pero que queren así eles, claro, pode ser, se perteneceran a de Sanxenxo ou Taxa, tal, entendes, claro. Pero o que se me dixo desde Costas, eso coño de todo así, contado, pois non hai que andar... a única maneira é pedir unha concesión dese espacio, desa lámina de agua, que é só para pesca, porque é un sitio de natura, 40.000 proteccións, e botando tal. E non vou entrar na segunda parte que xa o dixo o señor Leiro, non vou entrar na segunda parte do tema dos dragados e tal, eu non vou entrar nesas cousas sobre tal. Por lo tanto, a moción que usted presenta, a mí me gustaría que un partido socialista, que un partido socialista que gobernou, terá que volver a gobernar en algún momento a Sanxenxo, esperemos que se tarde, pero bueno, volverá a gobernar, que é un partido de goberno, hombre, eu creo que hai asuntos de moción moito máis importantes. Isto non é unha moción, porque isto está poñendo en dudas. Isto se chega ahora mismo. Isto ni non se preocupe. Bueno, pero a ver, vamos a ver. É un tema que hai que buscarlle solución. Mire, agora xa teñen as competencias... Mire, señor Viña, mire, a candidata número 1 ás eleccións europeas do Partido Socialista, se lle manda usted isto, ao mellor en 48 horas xa non hai ningún centro porque manda retirar todo. Usted quere que retiren todo? Eu quero que se busque unha solución para os mariñeiros. Entonces, para a xente que vive do mar. Isto depende de Costas do que queira facer Costas do Estado, vale? Me explico? Isto depende máis do que queira facer Costas do que outra cousa. Non hai nem... Pero Costas tamén quere as cousas como... Pois poñen unhas tablas novas, polo menos, que se faga algo. Pero pagas usted. Hombre, vamos. Pagas usted. E cando se rompa e caia un neno, a quen lle botarán a culpa? Pero eu non vou facer unha... Bueno, entonces, nós vamos a rechazar a moción, que además isto non debería vir aquí. Eu casi me atrevo, pero non, xa votamos a ausencia e tal. Este tema de cousas hai que, antes de escribilas e poñer tal, hai que miralas moi ben, por o tema do que significa, vale? Pero o que máis me gusta é que todos os que estamos na sala estamos de acordo que hai que botar a man aos pescadores. Estamos todos de acordo, pero hai que facelo legalmente, vale? Bien, entón vamos a votar a moción que nós vamos a rechazar. A seguinte é do Partido Popular, non?
Queda rechazada con 9 votos en contra, 4 a favor e 3 abstencións. E agora pasamos á moción número 4, que é do Partido Popular e que vai a defender a señora Deza. Señora Deza, cando queira. O pasado 12 de marzo, o Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade de todas as forzas políticas representadas no arco parlamentario estatal admitir a trámite a proposición de lei ELA. Dita aprobación supón que os lexítimos representantes da soberanía nacional da que emanan os poderes do noso Estado, tal e como recolle o artigo 1.2 da Constitución Española, asumen como propia necesidade de que os afectados por esta cruel doenza, os seus familiares e coidadores, sexan amparados en igualdade de trato co resto dos enfermos de calquera patoloxía, coa cobertura sanitaria que precisan para poder vivir con dignidade que merecemos nun Estado que xa, na súa norma fundamental, recolle a obriga dos poderes públicos de garantir un sistema de atención ás persoas con discapacidade. Ou unha lei 39/2006 de promoción de autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, cando regula as condicións básicas de promoción de dita autonomía e atención mediante a creación dun sistema para a autonomía e atención á dependencia, coa colaboración e participación de todas as administracións públicas. Ou unha lei 33/2011 xeral de saúde pública que dentro dos seus principios xerais especifica que as administracións públicas estarán suxeitas ao principio de equidade de tal xeito que as políticas, plans e programas que teñen impacto na saúde da poboación promoverán a diminución das desigualdades sociais en saúde, prestando atención específica ás necesidades das persoas con discapacidade. O 12 de marzo foi, sen dúbida, un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tempo pola Asociación de Afectados e entidades colaboradoras, que, coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade, non teñen deixado de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida. Dereito sen o cal, o noso Estado social, o noso Estado de Dereito e o noso Estado de Benestar vense abaixo sen remedio. Como galegos, é un orgullo que para todos nós, que a Asociación AGAELA, a Asociación Galega de Afectados pola Esclerose Lateral Amiotrófica, declarada de utilidade pública pola Xunta de Galicia no ano 2023, fora unha das que encabezou esta loita e que estivese representada na xornada de presentación da proposta de lei, levada a cabo no Congreso dos Deputados este pasado 20 de febreiro. O 12 de marzo tamén foi un día para a renovación da esperanza dos afectados directa ou indirectamente por unha patoloxía neurodegenerativa, sen cura e sen tratamento hospitalario, que fai recaer toda a carga do cuidado do enfermo na súa rede persoal de apoio, familia, amigos, coidadores, sen esquecer que a nosa actual configuración social e demográfica fai que moitos deles carecen incluso dese recurso básico imprescindible para a súa vida. Dende esa data, 2 proposicións foron aprobadas de xeito unánime polo Congreso dos Deputados, aínda que ditas aprobacións reflicten en sí mesmas a concienciación da clase política coa situación dos afectados pola ELA, non poden supoñer unha loita entre as distintas forzas que presentaron cada en súa proposta. Ao contrario, dita concienciación debe implicar que se traballe coordinando esforzos e recollendo de cada proposta o máis axeitado para a defensa dos máis que entendibles intereses do colectivo ao que se dirixirá a norma final. Desgraciadamente, un enfermo de ELA non só precisa dunha estrutura forte e comprometida de apoio humano, que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas que precisa o afectado, senón que a carga económica que implica a dependencia enerxética, a tipoloxía e duración dos cuidados necesarios, os produtos de apoio básicos para a vida diaria e a reforma e adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable. Fan imposible afrontar os custos mínimos non xa para manter unha vida de calidade, senón simple e, desgraciadamente, a vida mesma. Precisamente por todo exposto atado agora, a xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, por deixamento legislativo ou por establecemento de outras prioridades. Todos os mortos dende a paralización e posterior decaemento da anterior proposición de lei presentada en novembro de 2021 e aprobada tamén por unanimidade en marzo de 2022, interpélanos de xeito directo. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato aos que xa non están con nós e a todos os que o día a día incrementan a cruenta lista de novos diagnosticados. O sistema legislativo español é claro respecto ás competencias sanitarias e as diversas leis que identifican ditas competencias e as atribúen ben ao Estado español ben ás comunidades autónomas. Non deixan dúbida da importancia que ese eido competencial ten no día a día da nosa veciñanza. É certo que a Lei 7/1981, reguladora das bases de réximen local, non recoñece competencias sanitarias aos concellos, pero os municipios, como as entidades públicas máis achegadas á realidade cotidiana da súa poboación, non podemos, non debemos e non queremos darlle as costas a aqueles que máis precisan do noso compromiso público para superar o seu día a día.
Con esta visión como punto de referencia, este Concello quere empregar a súa voz oficial, que sempre debería ser a voz máis humana, para facer chegar unha petición alta clara ás Cortes Xerais españolas. Recae en vostedes un mandato que debe ser entendido como un privilexio e ser exercido coa eficacia e eficiencia que debe rexer o funcionamento xeral das administracións públicas. O seu privilexio outorgado por todos os cidadáns españois é legislar para salvar vidas. Non existe norma, sexa do contido que sexa, que poida ser considerada prioritaria fronte a aquelas que, como esta proposición de lei, buscan únicamente evitar a morte innecesaria e inxusta dos enfermos, o esgotamento dos recursos propios e familiares na súa atención e a desesperación dos afectados que se senten culpables dos estragos que a súa doenza causan aqueles que están a dar a vida por eles día tras día. Existe algunha causa máis nobre que encabezar a loita contra a injustiza? Existe algunha consideración legal, procedimental ou administrativa que non só non apoie esta cousa, senón que a sustente e a impulse como condición básica para que o exercicio da política cobre o seu máis verdadeiro, puro e inestimable significado? Por todo isto, elévanse ao Pleno para o seu debate e aprobación as seguintes acordos. Primeiro, o Concello instará por escrito nos próximos 30 días ao Poder Legislativo Estatal para que proceda a tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unanimemente e non esqueza que a garantía dos coidados 24/7 deben constituir a base fundamental da futura lei. Segundo, o Concello instará por escrito nos próximos 30 días a Xunta de Galicia para que dentro do ámbito das súas competencias sociosanitarias teñan en conta as necesidades do colectivo de doentes e familiares á hora de deseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida dos afectados. Cuarto, o Concello comprométese a prestar apoio público á reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. Quinto, o Concello comprométese como forma de colaboración directa desta administración local cos afectados pola ELA, a poñer a súa disposición o asesoramento técnico dos servicios sociais municipais á hora de tramitar todas aquelas axudas ou prestacións establecidas para a mellora da calidade da vida dos enfermos e as súas familias, sexan do ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. O Concello comprométese, dentro das posibilidades técnicas, orzamentarias e loxísticas municipais, a colaborar coa Asociación Agaela naquelas accións que esta asociación leva a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. Moi ben, moitas gracias, señora Reza. Ahora defenda a urxencia, por favor. Sí, bueno, como acabo de indicar, por unanimidade no Congreso dos Deputados aprobouse por todas as forzas políticas admitir a trámite a proposición da lei ELA. Esta é unha doenza que cada vez máis afecta a moitas familias, aquí tamén en Galicia e tamén en particular aquí, por desgraza, en Sanxenxo. Consideramos que é unha doenza que debe ser copartícipe toda a sociedade. Non pode ser que as familias recaia só sobre as familias tanto económica como o apoio e o cuidado destas persoas afectadas polo ELA e, polo tanto, esta é a urxencia desta moción. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar a urxencia, entonces, na moción. Queda aprobada por unanimidade, entón defenda ahora a moción, señora Deza. Sí, bueno, como acabo de decir, as familias afectadas polo ELA, porque en realidad as afectadas polo ELA, a parte do doente, que é o que máis sufre a patoloxía, tamén son todas as familias que teñen o seu cuidado unha persoa con esta doencia, tanto en materia de cuidado como en tema económico. Non ten ningún apoio da administración para poder asumir todos os custes, tanto económicos como persoais, que supón ter unha persoa con esta doencia no seu entorno familiar. Polo tanto, consideramos que é prioritario poder darlle trámite a esta proposición de lei para os doentes de esclerose lateral amiotrófica e que se lle dé prioridade sobre outras cuestións que se están a debatir e o noso máximo apoio dende o Concello para que estas familias tamén poidan ser beneficiarias de calquer tipo de axudas por parte dos nosos servicios municipais en servicios sociais que lle poidan dar apoio. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiro. Estamos de acordo 100% coa moción e imos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Otero ou señor Viñas, que é o señor Otero. Sí, exactamente igual, nos vamos a votar a favor porque estamos de acordo con... Outros pasamos a votación, non? Xa por unanimidade. Veña, por vamos a ir á votación da moción. Está a votación en marcha. E agora ven a delineación. Moi ben, queda aprobada entonces a moción por unanimidade. Pasamos á moción, a última moción,
do BNG. Señor Leiro, cando queira. Sí, o enlace entre Vilalonga e o Polígono Industrial de Nantes é unha infraestructura que os veciños e veciñas de Vilalonga levan agardando dende fai máis de 20 anos. Esta vía, proxectada xa no PSOM no ano 2003, leva sendo unha promesa electoral recurrente do Partido Popular de Sanxenxo dende fai máis dunha década. A súa construcción é fundamental para mellorar as comunicacións da vila de Vilalonga e a desconxestionar, por tanto, tanto a PO 504, que é unha vila con Sanxenxo, como a PO 550, que enlaza co Concello de Meaño. A falta deste enlace xera importantes problemas de tráfico, especialmente durante os meses de verán, dificultando o acceso á vila a veciñanza, a visitantes e a residentes. A construcción do enlace permitiría aos veciños e veciñas de Vilalonga acceder ao polígono industrial de Nantes e á autovía AG41, evitando os núcleos de Dena e de Sanxenxo, o que reduciría o tráfico e melloraría tamén a seguridade vial. Ademais de mellorar as comunicacións de Vilalonga, o enlace tamén daría un importante servizo ás empresas do polígono industrial de Nantes, facilitando o acceso a clientes e proveedores. Non se entende que, despois de tantos anos de promesas e anuncios, o enlace entre Vilalonga e o polígono industrial de Nantes continúe sendo unha quimera. Por iso, é urxente que as administracións implicadas, a Xunta de Galicia e o Concello de Sanxenxo, tomen xa as medidas necesarias para que este proxecto se faga realidade de unha vez. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno Municipal de Sanxenxo a iniciar o expediente e as xestións oportunas para facilitar a posta a disposición da Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galicia os terreos necesarios para realizar a obra. E 2. Instar a Consellería de Infraestructuras da Xunta de Galiza que inclúa a partida orzamentaria necesaria para a execución do enlace nos próximos orzamentos autonómicos. Moi ben, moitas gracias, señor. Defenda ahora a ausencia. Defendo a urxencia, pois, polo que acabo de decir, levamos 20 anos, 10 anos prometendo que se vai a facer esta vía e non se Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar a urxencia, por favor. Silencio, por favor, votamos a urxencia. Que pasa? Aí va. Bien, pues queda aprobada por unanimidade. ¿No? Sí. No estaba ya igual. Bueno, pero igual. No, No, pero es unanimidad igual. Es unanimidad igual. Bueno, defendo ahora a moción, señor Leiro. Perdón. Sí, bueno, eu non sei se todos os veciños saben que inicialmente, antes do PSOM, o polígono industrial, estaba plantexado para que fora en Vilalonga. Finalmente foi en Nantes, pero fixéronse unha serie de promesas aos veciños de Vilalonga, entre eles esta viairo, non só para facilitar o acceso a veciños, senón a moita industria con tráfico rodado pesado que vai á vila de Vilalonga e que agora está utilizando viais que non son axeitados para este tipo de transportes. Esta vía era unha necesidade no 2003, cando se fixo o PSOM, e sigue sendo unha necesidade hoxe, 21 anos despois. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero. Vale. Nós estando de acordo con isto, indudablemente nos gustaría que en vez de propostas electorales, entonces hubiera un proyecto, hubiera un informe do impacto medioambiental, por donde se iba a desenrolar esta trayectoria. Ese é o que nos debatemos. Moitas gracias. Vale, por nada, moitas... perdón. Quer dicir algo? No, pero moi fácil isto. No, mire, nosotros vamos a rechazar isto por dous motivos, os que pide usted. O primeiro é que estamos traballando cos veciños porque aí pideu algunha xente unha variación de trazado, vale? Entón, estámoslo falando, estámoslo levando. Esta obra, este proxecto xa estuvo en exposición pública fai anos, sendo, non sei se estaba de Concello tal, pero estaba, con o goberno do PP, é igual, non é unha obra que leváramos nós no plan xeral no seu momento, porque é necesaria a comunicación entre tal. Necesaria, porque eu fixen varias reunións, tanto no ano 15 como no ano 19, cos veciños de Vilalonga, coas asociacións, e parece que non a querían, que non era prioritario. Sí, estaba, sí. Pois non está paz aquí, que podía estar nesta Xaime Leiro, sí.
e parece que non era o prioritario esa cousa tal, non? Entón, sí, pero digo que, sinceramente, entonces, nós creemos que é unha obra que hai que facer, habrá que facela, seguramente non se fará neste mandato, porque é unha obra que ten que facer a Xunta, o Concello e a Diputación. O Concello pide se lle poñer os terrenos a disposición, como dice usted, a Diputación hai un cruce que hai que negociar o tema dunha rotonda ali na zona onde se a intersección coa Diputación, e a Xunta está esperando que lle demos os terreos, non van a levar, que lle demos, claro, pero está, que lle demos os terrenos e mira por onde se queira a conexión, dependendo por onde, corrígeme se fai falta, María, dependendo por onde se queira a conexión, se sacamos hacia Gondar ou hacia a Xunca Blanca, que é por onde ten que salir, sí, pero estáse pedindo que se faga por Gondar, que se faga hasta a Gondar. Entonces, quero dicir que non vamos a aprobar a moción porque non lle podemos instar. Primeiro, os terrenos estámonos intentando e non lle podemos poñer a Xunta a dicir, oi, instamos a poñer como vamos levar nos orzamentos se non facemos nós os deberes, por dicirlo de alguma maneira. Por tanto, temos que rechazar, que está ben, o sea, que eu non digo que a moción está, pero non a podemos aprobar. Por esos dos motivos, creo que o estou explicando ben, estamos todos de acordo que hai que facerlo de acordo. Bien, quer intervir usted máis? Sí, por favor. Por suposto, no primeiro punto, cando estamos o Concello, o Goberno Municipal a iniciar o expediente e as xestións oportunas, nesas xestións oportunas estamos falando disto, de falar cos veciños e de analizar, polo menos negociar, falar, efectivamente. Bueno, pues, o punto 1, polo menos, habería que aprobalo. Se non queren aprobalo 2, porque ainda non... Pero, a ver, Leiro, vamos a ver. Bueno, sí, xa o están facendo, entonces non aproban a moción de algo que xa están facendo. Non, pero entón facemos outra coisa. Entón redactamos, non eu podo aprobar o couso, sacando o punto, o segunda petición, na poñera que instamos, pero a quen instamos? Ao Concello? Non. Entón poñemos outra cousa, que nos comprometemos os 17 concelleiros que estamos formando a corporación a que nos poñamos a falar cando corresponda cos veciños para que cedan os terreos para poder facer a cousa. Entón, eu sí que aprobamos e tal todo, porque se é unha cousa boa, vou dicir porque é boa, porque cando cheguemos a un veciño é un acordo global, é unha cousa boa para a Villalonga. Estamos todos de acordo? Non? Parece que o PSOE non está de acordo. Non está de acordo, señor Vences? En ese non estou moi de acordo. Hai un partido. Se está de acordo toda a corporación, votamos a favor do punto, como dixo o señor Leiro. Se non está de acordo o PSOE, non. Claro. Se pode aprobar co voto negativo do... Vamos a aprobar igual, ten razón o señoreiro. Co voto negativo do tal, parece que ven aos compañeiros. Sendo así, borramos os 2 puntos e poñemos un punto que é que nesta moción nos estamos instando a nós mesmos a traballar de arreo todos tal, por o ben de todos, para pedirlle aos veciños os terrenos necesarios para facer no seu futuro esta carretera poñer a disposición da Xunta de Galicia. Pero eso que acaba de decir o señoreiro é moi importante de cara á Xunta e todo. Por iso eu lle pediría aos señores do PSOE que reflexionen e que sea por unanimidade. Bueno, pero podemos votar entonces dos 16 que estamos aquí, votamos 15 a favor e un señor se abstén ou vota en contra. Pois vamos a votar ese señor. A ver. El bloque ha presentado una moción, el bloque está de acuerdo. Bueno. Estoy de acuerdo con la modificación. Entonces, ese texto que acaba de decir el alcalde, ahora vamos a concretar. A concretarlo, sí. Perfecto, pues venga, vamos a concretar el texto. Concreta el texto. El texto que cortamos es que la moción del bloque se eliminan los 2 puntos que tenía, pero en el primer punto se corrige y se pone que el PNG está de acuerdo en que los 17 concejales, 17 no, que la corporación, ¿entiendes?, aprueba entre todos trabajar en conjunto para que los terrenos necesarios para la ejecución de su obra, hacer la petición con los vecinos. Joder, se eu conozco a un veciño que lle pido, se Fran conoce con tal, traballemos, non fagamos política co tema este. A ver se sacamos que é un beneficio de todos, non do Concello, de quen este gobernando o Concello. Trabajar en conjunto a la corporación para que se puedan... Para que los vecinos vean que es viable y que cedan los terrenos necesarios, más o menos. Sí, está ben. E tú, que nunca tampouco aquí, pero eu creo que é unha cousa boa que acabas de decir. Hacer hincapié en las cesiones, ¿no? En las cesiones para poner a disposición de la Xunta de Galicia. Cuando las tengamos, perfecto. Votamos así eso. Vamos a la votación. Pense antes, ten 10 segundos para pensar. Oye, Marcos, a ver se vamos ter algún fallo. Mirad ben que non tendes, ainda vos quedan 3 segundos. Bueno, menos mal. Oye, gracias, señor Viñas, por reflexionar en 3 segundos, non en 5 días. Eso é moi importante. É moi importante. Usted sí que sabe reflexionar ben. Bueno, por favor, vamos entonces ahora aos rogos. Hai algún rogo?
Vamos entonces ás preguntas que están por escrito. Queren preguntar alguna cousa, Leo? Sí, pregunte. Bueno, pregunte, a ver. Por lo que non sabemos... Ai, perdón. Por lo que non sabemos, o señor alcalde no mitin de Dorrón nas eleccións dixo, isto é sobre a praia de Nanín, e dixo que o problema coas bacterias fecais estaba solucionado e que se ia a facer unha solución. E ao final do verán pasado, creo que Espina Delfín actuou ali, que había unha fuga. 150 metros de tubería, Sí, que había unha... Entonces, a nos sorpréndenos agora o anuncio de que se pecha a praia polo mesmo motivo, e queremos saber se estas decisións se toman en función a analíticas do ano pasado, se hai analíticas deste ano. Comento. Hai analíticas deste ano e a playa pechouse ben pechada por parte dos servicios da Xunta de Sanidade tal, que miraron en andaba tal. Entón, fun rapidamente, además era un festivo, coa concesionaria, viñera tamén o Concello de Medio Ambiente, fomos ali e detectouse un fallo entre o bombeo e o arroyo aquel que hai ali, hai como 50 metros. O que pasa é que eu estuve chamando a mañan a concesión antes de entrar no pleno, non puden, porque xa está, creo que, solucionado. E se non hai que levantar ese tramo, metelo novo e punto. Porque hai unha conexión entre as pluviales e as fecales, aí non... Pero parece que se solucionou. Si, xa estuveron eles detectando o couso, e xa estaban... Creo que debe estar... Vale, a miña pregunta era cal eran os seguintes pasos. Perfecto, entón, contan... Se quere despois que veño da concesionaria e explica ao señor Leiro, debe estar solucionado, creo, pero non sei, ahora non podo asegurarlo, vale? Pero ten razón. Están esperando o resultado do despois. Pois ten razón. De acordo. Listo. Moitas gracias. Algo máis? Nada máis. Señor Viñas, ou señor, quen vai a ler as preguntas que meteron por registro? A ver, entonces, apaga usted. A ver, señor, pida usted a palabra, señor Viñas. Non anda a cambiar. Bien. Do Grupo Municipal do PSOE hai unhas preguntas. Pregunta primeira. Sí. Vaise facer algunha actuación este ano na praia da Carabuxeira? Pero esa é unha pregunta ou son tres preguntas? Son tres preguntas en unha. A ver. Cantos estudos se fixeron sobre a regeneración desta praia? Cando caduca o aval? Esta é unha pregunta en tres. Bueno, pois eu teño que dicirlle que, afortunadamente, desde o Parlamento de Galicia, por unanimidade, fai 4 ou 5 anos, se decidiu cunha comisión de traballo sobre este tema, e nos reunimos cando se considera tanto por Portos de Galicia como por Costas do Estado, como por propio Concello e pola empresa Nauta, que é quen ten que pagar estes traballos que se fan aí, se están facendo, e agora estamos con un proxecto que está na mans de Costas do Estado para poder seguir para diante con isto. O outro día tuvemos unha reunión e creen que non se vai poder facer nada neste verán porque Costas está mirando e cambiaron un pouco o criterio en Madrid. Eso, se fala usted co xefe de Costas de Pontevedra, entonces non podemos actuar na praia se Costas non deixa, vale? Entón, que sepan que estamos nas tres cousas e contestan. Referente ao aval, cando caduca, o aval non caduca nunca, mente non se faga digamos, o que mandan facer. Todo. Hai un expediente moi grande desto, que eu creo que dillan que un día lelo. É un expediente que non é para falar así, non vale? Pero non se está dormindo con ese tema. Segunda pregunta. Segunda pregunta. Tanto a Fonte de Ons como o Seu Lobadeiro presentan un estado de completo abandono. Volvemos a esa unha pregunta que se fixe moitas veces. Cando teñen pensada hai unha solución definitiva a este final deste problema? ano 2024, porque ahora non temos moitos problemas, pero antes do final do 2024 está solucionado o tema. Seguinte pregunta. Segunda pregunta. É un feito que as antiguas escolas do Tombelo foron derribadas. Vostede se comprometeu cos veciños a cerrar o terreo e facer unha zona de ocio. Cando ten pensado facer o que lle prometeu aos veciños? Ali fixemos o máis importante, que foi derribar aquelas escolas pedidas por todo o mundo e tal, e non nos comprometemos a facer unha zona de ocio, nos comprometemos a deixar, non, aquelo ten moita pendiente e nos comprometemos a deixar aquelo en condicións para que se poida disfrutar da paisaxe máis que de meter unha cousa outra vez ali diante, porque por eso tiñamos xa a escola. Entón estamos con este tema, o terreo está ben, pero hai que poñelo mellor, a farase, pois non sei se ahora antes do verán ou despois do verán, non lle podo contestar ahora mesmo de cando se vai a facer. A mí na pregunta o que queda claro, pero a pregunta é que se vamos facer unha zona de ocio, e digo ahora mesmo que non, porque a zona de ocio é o propio espacio en sí, non hai que facer zona ninguna de... O que queira ir a mí pode pisar ali encima, non ten ningún problema. Que pasa, pero que pode manchar os zapatos. Usted comprometeuse cos veciños a facerlle a parte de arriba uns columpios e unha serie de cousas para os nenos, a parte de abaixo
a parte eso de non baixo é- do eso- colegio no, que non se é unha zona comprometeu para ter columpio, a facer uns árboles e unhas Eso sí, mesas, eso sí, iso se puxo Pero es que ali, ano non me choveu digas, moito, non? e cando chove moito non hai eso, me verse no gran ventalo a mellor tal. Usted non se preocupe que vai quedar ben a zona, pero facer unha zona tal e como está preguntando, xa aí digo ahora mismo que non, e non me Pois comprometín pa telo así en cos terra non veciños creo. E non me comprometí con veciños a facer eso. Comprometíme a condicionar a zona para que se poida utilizar de poñerse encima. Ben, agora, por exemplo, se vai ali, pode pisar encima, pero mancha os zapatos. Entón, habrá que poñerlle algo para que non manche os zapatos. Veña, cuarta pregunta. Cuarta pregunta. Vamos á cuarta pregunta. Na recente reforma da Praza de Vilalonga retirouse o cruceiro posto pola ex-alcaldesa Catalina e feito polo escultor Manuel Fandiño, que representaba no seu pedestal os homes e mulleres do mar. Pregúntamolle, ten vostede coñecemento onde está o demandito cruceiro? Eu estuve mirando o tema e voulle prometer aos teus cosas e parece ben que queda respondida así a pregunta. Antes do día 20 de xuño vamos a ir a unha esteza a verlo a un sitio. Parecelle ben? Non porque ainda mo teñen que dicir. Non, tamén pode servir. Nada, non hai problema. Pero non creo que Octavio, non creo que te sente moi ben virar un cruceiro a ti. Non creo que te sente ben. Parecelle ben? Parecelle ben? Iago, toma nota antes do 20 de xuño, eu teño que ir con... Vale, pois entón hai que avisar tamén os... Veña, Octavio, vale. Bien, veña, última pregunta, a quinta. A quinta pregunta. Estando xa a 27 de maio e ás portas da época estival, dende o Grupo Municipal preguntamos cando pensa o Concello afrontar as obras de rexeneración do cauce do río Pintillón, que desemboca na Praia de Areas, así como no propio areal, que xa se pode observar o talud provocado pola saída do río do seu cauce natural, sendo cada vez máis alto. O Grupo do PSG estima oportuno non dilatar este traballo, xa que canto máis días pasen será máis costoso e dispondremos de menos tempo, ao cual non temos xa que estamos ás portas do mes de xuño. Ai, señor Vence, señor Viñas, perdón, amigo Non, Vence. deixa tú de señora, home. No. Para que usted sepa, cando se dice o nombre, dice don ou o nombre tal ou tal. E cando se dice o primeiro apellido, dice señor. Eu chamo yo a señor Viñas por educación, porque usted é señor Viñas, senón sería don Venceslao, ou Vences, como quere. Ladislao Viñas. Como? Aí é Ladislao Kubala, un xogadores... Correcto. Mira, voulle explicar, no, perdón, que é unha cosa que acabamos o pleno tal, pero voulle explicar, mire, isto, neste punto, fíjese como podíamos ser nós, mire que buiños somos. Sí. Costas do Estado leva, eu creo que debe levar 20 anos, 18 anos, 15 anos, sin meter aquí un euro, vale, de inversión no Concello de España que máis banderas azules ten e que máis praias prepara para o verán para as persoas que veñen aquí. E contando que as persoas que veñen aquí, que non vou dicir que este é un conta dos alemáns ou dos ingleses, son prácticamente galegas e do territorio todo nacional, vale? E non invirten un euro. Temos tres actuacións importantes que facer. Unha creo que se vai facer, que digamos que é a praia de Canelas, que caeu todo tal, e creo que o señor Desta me parece que se leva ao turismo, que estaba xa adjudicado o tema a facelo. Temos o muro de Lavapanos, vale, que fomos ali con eles para reparar, e ainda non temos a autorización para reparar, tenon que pagar ao Concello cando tiñan que pagar eles. Vostede pregunta por Carboxeiro, pero temos a praia de Areas, que cando que eu fomos ali, e foi o señor Deza, foi Iago, fun eu, cos de costas de tal, e ao final xa dicían, a ver se o podedes pagar vos. E dixen, bueno, pois facémonos o proxecto tal. Fixemos o proxecto, mandámoslle para Pontevedra, e acaba de chegar, me fai unha seña, acaba de chegar a autorización. Poñeremos o rato en marcha, porque creo que son 30 e pico mil euros, son canto me dixeste? Que temos que pagarnos, a ti parece nos marleiro, dunha cosa que ten que dar costas do Estado. E vámonos facer nós, e a ver se o facemos antes do mes de julio. Pero hai que facer o proceso, non sei que, pero chegou estes días. Vale, señor Viñas. A mí non me diga hai nada, que salir pois. un pouco máis de Noalla e ir hacia Pontevedra. Aí hai que ir un pouco máis a Pontevedra. A Diputación máis a costas do Estado. Bueno, entón, quero dicir iso, que da Praia de Areas vais a facer así. Non, eu teño que preguntar a Pontevedra. No, pero ten compañeiro, digo que ten compañeiros, ten compañeiros en Pontevedra, oye. A veces... Moi dignos, e moi boa xente, por certo, os diputados do Partido Socialista da Diputación de Pontevedra, vale? Bien. Eu teño que preguntarlle a usted. Non hai máis preguntas ni nada, non habendo máis temas que tratar, levantámoslo, sesión. Moitísimas gracias.